Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 93. Benvidos e benvidas unha semana máis o 11 galego da xornada. Antes de nada, non sei se xa anda Jatalín por aquí ou non, é o máis clásico dos 11 galegos, máis clásico que ninguén. Estará hoxe tímido como a semana pasada Antón Vieites. Hola Antón, que tal? Boas noites. Timidín, que tal? Como estás? Boa tarde, boa noite, como queiras chamalo. Boa noite xa, non? Empezou o outono, Sí. digo eu que xa toca Joder. boa noite. Estamos aquí con 40 focos prendidos. Bueno, estás ben, tes bo color. Aparte estás de noraboa, non? Porque tes a... Non sei se pode contar ou non. Alta médica. Alta médica. Alta médica. Comunicado oficial, fica coa bola, parte médico. Antón Vieites reincorpórase aos adestramentos e xa pode volver. Bueno. Calma con D. Calma. Ainda non. Eu creo que hai un sitio onde xa podes ir. Sí, é alta médica para ir a ese sitio, que teño as ganas de ir a ese sitio que non che podes imaginar. Mañá collo o tren dende Santiago e xa estamos de volta. Que, evidentemente, é que non é que sexa o mellor en todo. É que tamén, cando tes unha lesión, por desgraza, tamén é o mellor ahora de reincorporarte a túa actividade. Así é, na Avenida de Lugo 6, baixo, xa o sabedes, o Centro Exalta Deportivo, mellor ximnasio do mundo, non hai máis, é así, se queredes adelgazar, se queredes facer cardio, se queredes competir, alto rendemento, se queredes como Antón volver dunha lesión, o máis puro estilo, pois non sei, non se me ocorre agora ningún xogador que volvera dunha lesión. Ronaldo, pois a nivel Ronaldo, por exemplo, ou algo máis Non é o mellor exemplo, de fútbol galego, sen barriga, porque ides o Exalta, entón non teredes barriga. Se eres galego e non vas ao Exalta, estás perdendo unha grandísima oportunidade de acudir, como dicimos, ao lugar ideal para cumprir con todos os vosos obxectivos. Avenida de Lugo 6, baixo, en Pontevedra, Centro Exalta Deportivo. E agora, o vídeo que preparei para a sección do xogador Exalta de cada xornada no 11 galego. Bueno, é unha reciclaxe do merchandising, hai que dicilo, tampouco hai que montar a moita cousa, pero bueno, está ben. Exalta Centro Deportivo, que patrocina o MVP de cada fin de semana no 11 galego, que quen é esta fin de semana Antón Vieites, xa hai xente por aí polo chat falando dele, xa hai xente enviando animaliños. Dianteiro de moda total e absoluto na terceira galega, 3 goles no que leva de tempada, fixe un doblete tremendo na vitória do seu equipo diante do Noia e está a ser o futbolista eléctrico que xa coñecíamos, con desborde, con último pase, pero esta tempada ve porta con moita facilidade o xogador Exalta do 11 galego 93 esta noite en Fica Cabola. Miguel Fernández, que tal? Moi boas noites. Hola, moi boas noites. Un placer estar aquí. Gracias por convidarme. Grazas a ti, sí señor, que grande. Vaya, Antón. Que maneira de comezar, no Couto? Dous partidos con solvencia, mala que tamén é certo, que o Polvorín onte demostrou bo nivel. A verdade que o Polvorín sorprendeume moito o carisma que teñen os seus xogadores, o seu bo xogo, o equipo con bo toque de balón. Eles fixeron un bo partido, costounos a rematar o partido, porque co 3-1 parecía que na primeira parte que o tiñamos medio sentenciado, pero apretaron na segunda e co 3-2 hubo momentos que sufrimos bastante. Marcache 2 goles, temos o golazo, por suposto, que subiu a redes sociais a Unión Deportiva Ourense. Imos velo, se che parece, comentamos un chisco por riba. A xogada, non sei se estaba ensaiada ou non esa combinación dende o saque de Curruncho, pero entre Cabarcos, Champi e ti, e despois, bueno, o do remate, ese xogada case de FIFA, tremendo. No, Borja sempre nos di que hai que facer ensaiado non está, pero sempre nos di que temos que probar cousas novas,
facer cousas diferentes, sempre nos recalca que nos corners ou nos balóns parados, que non é todo colgar a área, que quere que temos capacidade para facer máis cousas, e darnos moita confianza para eso, e, bueno, xuntámonos os tres aí e saliu o gol. Tres peloteiros. E claro, tamén é certo que nesta xogada, por exemplo, moito se fala, non, dos gilicorners, por chamalos de algún xeito, e os centrais sei de boa tinta que cando soben a rematar e non lles centrades o balón os atacantes, se ese balón non vai adentro, igual polvo eso ou así aí pon unha mala cara ou di, veña, sí, home, como non a poñedes e agora teño que volver correndo para atrás para que non haxa contraataque. Nada, por eso non hai problema. Ademais, Paul, é imposible que poñan a mala cara, é todo corazón e que va, de momento eso non pasa. Sí. Ata a xornada 30 tes vídeo para decir, bueno, que pasa aquí, sabes? Sí, para dormir ben, cando teñas problema de sono, No, sí, pero dicía, queres que apoñaría, pero mira este vídeo, xa, por lo menos, hai un par de semanas que tes para dicir. Claro, xa non poden vacilar, escoitei por aí que falando de vacilar, que os compañeiros meten bastante caña, nun vestiario, digamos, bastante habituado ás brincadeiras, os vaciles, incluso tamén os alcumes. Creo que con Migui Fernández, non sei se polo seu carácter algo máis tímido, vacilano bastante. É así ou non é así? No, que va, eu todo o contrario, son todo nada tímido, eu xa coñecía casi todos de Ourense, que eu son de Carballiño, coincidí nas categorías inferiores con algúns, e despois tamén no ano que estuve na Unión Deportiva Ourense, cando debutei en senior, bueno, Champi, Varo, toda esta xente que leva moito tempo, e que va, a min encántame vacilar, e que me vacilen, estamos sempre de bromas, nada. E falando eso non hai problema. Exactamente. E falando do Carballiño, acaba de subilo a Unión Deportiva Ourense, é boísimo da celebración, Antón? Ademais, ten intrahistoria tamén comigo mesmo, porque teño que recoñecer que a pregunta, cando estaba escrita no guión, falaba preguntándoche pola celebración, que faz algo como así, e claro, na foto que sube a mellor fotógrafa do fútbol galego como é Lledra Seara, a miña pregunta ia ser se era unha celebración dunha cobra e por qué. Que pasa? Que teño xa un problema cos animais en un Deportivo Ourense, porque confundín a cadela de Champi cunha cabra. Entón, entre confundir un polvo cunha cobra e unha cabra cunha cadela, pero non, ten intrahistoria, ten que ver co Carballiño e é un polvo, non unha cobra. Sí, bueno, conto sin problema. En pretemporada estábamos nun triangular en Lalín, xogamos co Lalín e con Negreira. Ya acabar o partido ali neses bares míticos que están ali fora do campo de Lalín, pois quedamos tomar algo. Estábamos oito persoas do equipo ou así. E nada, cando iba a marchar, coincidían que eran as festas do polvo en Carballiño. Entón, bueno, ainda non tiña tanta confianza co corpo técnico e así. E claro, cando marchaba xa para casa, que iba con meu pai, empezaron todos, ahora que festa rachado, non? Entón eu dixenlle, que va, eu vou para casa. E cando se dio a volta o preparador físico e o entrenador de porteiros, fixenlle así de broma de que salía fijo, non me aperdo nin de coña. Moi a de Muniaín nese vídeo de hai anos. Mítico vídeo de que non salía por Bilbao, que sale unha cara de pillo tremenda. Falando do partido un poquinho de onte, con visita ilustre, creo que sei en todos os lados posíveis do mundo de xornalismo, con Raúl González Blanco na grada. Bueno, non sei se sabíades que ia ir, porque vaya gol, viu. Nos, cando estábamos ali sempre tomamos un café ali media hora antes de entrar ao vestiario, e xa comentaran ali que ia vir, pero bueno, cadrou, e ainda por riba marcou despois, bueno, unha anécdota máis que te levas. Mira, falando de brincadeiras, entrou un grande a moto das Pontes, Alex Cabarcos, e dixo: non che está vindo nada ben a luz de atrás, non vexo ben esa carita, guapo. Son de si mellor así. Fago de abogado defensor. Subiu unha foto a Alex Cabarcos, creo que da Unión Deportiva Ourense, Instagram dicindo un pouco, non sei se o partido, a vitoria tal, cunha bufanda da Unión Deportiva Ourense que se me llove moito,
como se levara un adorno de Navidade do Nadal, esa bufanda moi navideña parecía. É buenísima. Tan pronto subiron, mandeilla e dixenlle é imposible que non a suba a historia. E subina un momento. Parece mítico sticker o cabarcos da sorte. O mandalo por... Ai. Bueno, 3 goles nestas 3 primeiras xornadas, ademais goles importantes. Esta fin de semana, pois, o xogador exalta a xornada evidentemente porque foron vitais eses 2 goles na vitoria ante o Polvorín. Tamén o empate que considero tamén importante porque eran pois 2 equipos chamados a estar arriba como foi o da Magdalena. Non sei se ti mesmo agardabas unha vez que houbo ese regreso a casa, ese regreso no Deportivo Ourense, esta tan boa adaptación e ter tanto protagonismo tamén, non? Por parte de Borja no 11 titular. Bueno, a adaptación eu xa sabía que iba a ser boa porque, bueno, o vestuario e toda a xente que conforma non só a plantilla, sino todo o ambiente de fora, pois é moi fácil adaptarse, a verdad. Non tes problema ningún nese sentido, desde o primeiro día sempre te dan cariño, apoio, entón desde ese sentido, pois moi ben, non tiña problema ningún. E logo no protagonismo, pois eu este ano a verdad que teño moitas ganas del, viñen con moito entusiasmo, quería ser protagonista, pero non sabía que me iba a chegar tan rápido estos goles e todo, e bueno, sempre ben hasta o principio, e o importante é mantelo co tempo e poder axudar o equipo no que faga falta. Supoño que manter esta boa xeira, non? De Rinque tempada, sobre todo no Couto, pero tamén, lóxicamente, esa saída foi nun campo difícil como é a Madalena. Era importante cecais este partido un poquinho máis, porque agora tedes 2 semanas consecutivas que xogades fora e había que amarrar os puntos antes destas 2 saídas. Claro, sabemos a importancia que vai ter o Couto na Liga. Queremos que os rivais que veñan aquí que sepan que este é un fortín que non se pode puntuar de ninguna maneira. E claro, tamén despois do punto de Villalba, que é un moi bo punto contra un rival que a verdad que me gustara moito e que van a estar aí arriba seguramente, e con esas dúas visitas que son moi complicadas, como o campo de Betanzos e o derbi aquí co Barbadás, pois era de vital importancia puntuar na casa e sumar estrés, a verdad. Sempre nestas primeiras xornadas, cando temos algún protagonista da terceira da preferente, adoitamos preguntarlle polos rivais que consideran que van a estar arriba, sobre todo os que van a seguir un chisquiño máis de tapados, porque Racing Vilalbés, Arousa, ainda que non sei se che sorprende tamén ese mal inicio do Arousa, imagino que sí, vos, claro, a pregunta era que te mollaras un pouco cos que che sorprenderan, cos que puñas un pouco de tapados para estar arriba, pero vindo do Estradense e co inicio do Estradense, creo que tamén podes apuntar por aí, non? No, a verdad que o Estradense fichou este verao genial, xa tiñamos unha plantilla moi boa estes últimos anos, que non nos metíamos no playoff por malas rachas ou así ao final, pero o Estradense sin dúbida eu creo que vai ser un equipo moi rocoso e sobre todo moi difícil de puntuar. Sempre é un equipo moi pesado que costa xogar contra eles, pero este ano a verdad que xa de maneira que empezaron demostran que van a ser un rival a ter en conta. Tamén eu creo que a Sarriana, un equipo que xoga moi ben ao fútbol, tamén se reforzaron ben en verao, e a verdade que esos dous eu creo que van así medio tapados, pero van a estar arriba. Segunda persoa que nos di a Sarriana, Antón? Rodri Alonso Sí. do Silva a semana pasada tamén apuntou a Sarriana. Eu fíome máis dos xogadores que dos nosos prognósticos, así que a xente tome nota coa Sarriana. Do teu, o meu está aí arriba tamén, veña. Que aínda podo fardar de que metín os trens de tapado. Sí, Vou creer que e o Somozas tamén podes presumir que o metiche de tapado. Sí, bueno, sí, e o Arousa está moi ben, creo. Quero, Miguel, que che molles un pouquiño, unha máis suave e outra máis, tampouco é que sexa gran cousa, pero queríache preguntar, unha pregunta moi subxectiva, que o que máis che está a sorprender neste inicio da Liga, primeiro do teu propio equipo, do Unión Deportiva Ourense? Pois así sorprender, pois eu non sei que dicir, eu diría eu sabía que había moi bo ambiente, pero a verdad que é espectacular. Todo o mundo suma, e eso nun vestiario
donde haxa boas e haxa malos momentos, eso creo que vai dar moitos puntos, eso creo que do que máis me sorprendeu a día de hoxe. Despois, a mesma pregunta, pero a nivel xeral. Non sei, na totalidade de terceira, que é o que máis che sorprende logo de 3 jornadas. Se a Sarriana que dicías antes, se o da Arousa que aínda non ten ningún punto, ou algún xogador, que non agardabas que estivera dando, por exemplo, o hat-trick de Rodri Alonso na semana pasada. No, eu creo que o que máis que impacta na terceira é a día de hoxe é o Arosa, que nadie pensaba que ia estar nas 3 primeiras jornadas con 0 puntos despois do plantel que teñen. Eu creo que é o máis impactante da terceira ata agora. Señor Pablo, a pinta de Gru de don Alex Cobo de amarelo. Encántame o vestiario da Unión Deportiva Ourense. Iría de churrascada con eles todas as fins de semana, Antón Vieites. Liga moita xente, por suposto os de Fondo Vermello, que sempre están aí ao pé do cañón tamén apoiando a Unión Deportiva Ourense, facendo contido en redes sociais, dicindo, valorando, non, loubando un pouco a traxectoria de Miguel Fernández, o que tivo que facer, marchar da casa, digamos, curtirse tamén na terceira para agora regresar e ter este grandísimo inicio. Seguramente moita xente moi le dá por ti porque mereces despois de ter que sair. Non sei a nivel persoal, a nivel de sentimento, como é xogar no Couto. Imagino que cando preguntábamos pola adaptación, podías intuir, non, como ias estar ti na Unión Deportiva Ourense, pero imagino que unha vez que xogas de verdade no Couto, que marcas goles, que ves a bancada vibrando contigo, ten que ser espectacular. E ainda se lle sumas o campo como está ahora, eso é unha gozada, porque claro, cando debutei no Couto, eso metía medo a veces, que estaba o barro, que vamos, o campo máis blando que Dios, pero ahora entre a xente que va mínimo 1.300 personas por partido, o céspede espectacular, o ambiente todo, é que é unha gozada. Mola, a min encántame, o sentimento que hai tamén, sentime sempre como na casa xogando aí, e dame aínda máis ilusión da que teño este ano para mellorar día tras día. Antón. Sí, bueno, creo que non descubrimos nada se preguntamos que obxectivo evidentemente estar arriba. Non sei se o que di Borja no vestiario, o que transmite el, se buscar ser o primeiros o ascenso directo, se mellorar o da tempada pasada. O mellor é ascender directo, está claro, pero sabemos que é complicado, que hai moita competencia este ano, hai planteles moi bons, nada, queremos estar arriba, si podemos ascender directos, pois sería espectacular, pero que está claro que imos pelear hasta o final, que o objetivo principal noso ten que ser ascender e sumar partido tras partido. Falábamos antes de Paul, comentámoslo con Varo no último 11 galego da tempada pasada, o factor presión da Unión Deportiva Ourense, creo que a diferencia, porque claro, falámoslo con Varo, ter 1.300 persoas no Couto, cando veñen vendadas como é o caso agora, é maravilloso e iso leva vos aos xogadores en volandas, pero nos momentos nos que haxa un pouquiño máis de ruxe ou de dúbidas, evidentemente está esa presión do que pesa o escudo da Unión Deportiva Ourense e do legado 12 de Ourense, evidentemente. Pero sí que creo que este ano o cadro de xogadores ten máis veteranía, máis experiencia e máis xogadores, como é o teu caso, ou iso considero, con ganas de dar o do de peito, de botar o equipo ás costas, de cando o partido este a 1 nun córner como foi este golazo desta fin de semana, pois se hai que fumala, non sei se tes esa sensación, non? De que quizáis hai máis veteranía e máis fame en xogadores novos. A veteranía, bueno, fichamos ahora con Paul e con Celerino, máis veteranía que esa, difícil, a verdad. Pero, sí. Vaya Pau chamándolles vellos, No, está mellor físicamente que a nós, que ese é o carallo. Pero nada, que veteranía, os veteranos suman moitísimo. A verdad que eu xa coñecía a Paul, pero vamos, que eso velo no vestiario, de verdad que é unha gozada para a xente xoven, cando estás mal, cando estás ben, ese tipo de xogadores suma moitísimo. E despois toda
toda a xente nova que se incorporou ao plantel tamén teñen moitas ganas de dalo todo, de competir e de facerse un nome tamén. Creo que hai moitísima fame no equipo e creo que nos vai dar moito eso. E ademais diso, do que falas da veteranía, tamén a tempada pasada nunha sección de Fica co bola contra ataque comentábamos con Javi Labrada, que non sei como estará o pobre que segue sancionado, que claro, metíamos nun apuro, non? En plan, se non ascende o equipo, o sub-23, Samu Pardo, Pablo Parrilla, Javi Labrada, que vai pasar con eles? Os tres quedaron. E esa veteranía, ese proxecto que xa continúa con esas pezas que podían sair, que tiñan ofertas para sair, e aínda por riba, esa incorporación dos novos. No, está claro que aquí se faz ben o tema, o ambiente todo suma moitísimo. Eu creo que ainda xogar aquí en terceira é mellor que marchar ao mellor a outro lado. Eso aquí suma moitísimo e dende a directiva sempre se dá un brazo e apoiante en todo. Entón eso seguramente é o que sumou a xente a renovar e a ambición deste proxecto. Tema comida, agora que falábamos de Paul, comentámoslo no Ficando con Víctor Emil, cando coincidiu con el, que creo que Paul... Gústame que estamos demostrando que temos boa memoria. Sí, temos boa memoria, verdad que sí. Porque ademais Paul foi durante moitas veces, sobre todo cando xogaba no Pontevedra, o Exalta Centro Deportivo, o ximnasio que patrocina esta sección do MVP de cada fin de semana. Evidentemente, un non chega a idade de Paul se non se cuida moitísimo, se non está físicamente moi ben, pero ademais creo que Paul, porque Víctor contaba algo do chocolate do máis do 85%, que Paul era o que comía, Víctor Emil dicía que eso non sabía chocolate nin sabía nada. Creo que tamén en consello de nutrición, terá un Paul no vestiario, terá un Celerino tamén, por suposto. Non sei se os máis novos así apoiades vos de que comedes antes dun partido, típico de pasta, tal. Pois Paul aí é importante tamén. Sí, cando tes calquera dúbida, inda este partido estaba tomando aí bebidas e suplementación e lle preguntei que tomaba antes de cada partido. Explícase para que os beneficios que ten. Os sábados, cando entramos de mañás, pois a veces trae tortitas que fai na casa proteicas con chocolates que non lle gustaba ao Emil, pero ten de todo, leva o café para todos o partido. Sí, señor. Que grande Paul Hueso, un auténtico fenómeno. Non sei se tes algo máis, Antón, se non facemos a pregunta clásica. Tiro coa pregunta Teño clásica. ganas tamén da pregunta clásica. Sí, eu creo que sí. Non sei se... Creo que biche algún 11, pero non sei se sabes cal é a pregunta clásica. Gustanos coñecer a xente, os futbolistas, un chisquiño fora do campo, fora do fútbol, así que non sei, Miguel Fernández, se estuda, se traballa, se lle gusta estar na casa tirado no sofá fora cando non está adestrando ou xogando, o típico de viaxar e quedar cos amigos, que é o máis clásico que fai todo o mundo, ou en que ocupa o seu tempo, Miguel Fernández? Bueno, estou acabando a carreira de AD en Santiago. Quédame pouquiño, xa este ano en principio se vai todo ben remato. Entre eso e o fútbol, basicamente ocupa a maioría do meu tempo. Non teño así nada. Ningún hobby extravagante, mayor. Non? Coleccionar cromos ou algo, nada, de eso nada, non? Nada. Era para deixala botando para un vacile novo no vestiario, pero non houbo chance, sinto por Champi e o resto de compañeiros. Que están comentando? Non. Pero era sí, bueno, Raúl Gallego pediu o teu Instagram. Sí, dixo que eras moi guapo e que quería o teu Instagram. Pois Migui, parabéns por eses 2 goles, moitísimas grazas por estar aquí connosco no 11 galego número 93, a seguir así de ben, tanto individualmente como na Unión Deportiva Ourense. Quen sabe, se volveremos falar nalgún momento durante a tempada. Se volvemos falar, seguro que porque hai boas novas, así que a ver se así, unha aperta moi forte, vale, tío? Moitas grazas, un placer por convidarme, animaros a seguir facendo estes programas que dan gusto, a verdad. Moitísimas grazas. Gracias, tío. Unha aperta, Migui. Gracias. Hasta logo. Sí, señor, enorme, Que grande Migui Fernández.
Vou colgar a chamada, vale, Antón Vieites? Facemos aí o que Veña. comentamos polo outro lado. Bueno, Veña. xa, logo Hype. Sí. che monto. Dicía Jatalín metendo baza con Rivera. Rivera, bueno, non xogou a primeira xornada, dádelle tempo. Eu puxeno como máximo goleador nos meus prognósticos. Por lo de agora, gafei o Somozas, gafei o Arousa, bueno, imos moi ben. Máquinas, di Máximo Lebrando. Ollo, que hai un spoiler por aí. Pau de Borja, non quixo marcar o hat-trick, tivo algunha máis. Quixo emular a vaselina de Raúl, é verdade, non lle preguntamos por iso, pero tivo algunha ocasión máis para marcar o bo de Miguel Fernández, que foi o xogador exaltado da xornada, e agora temos que continuar, por suposto, temos que falar de el huevo de la abuela. Como me gusta el huevo de la abuela. Xa temos gimnasio, agora temos que falar dos ovos, claro, da proteína, non da comida de polvueso, senón da proteína, porque a enerxía, claro, dos ovos da boa, os de Melide, os que tedes no Carrefour, no día, os que levan máis de 30 anos traballando cos ovos campeiros de Galiñas en liberdade, en cada 11 galego, un golazo, un hat-trick, un xogador que volve de lesión e fai un partidazo, unha vitoria que racha cunha malaxeira, unha vitoria especial, algo único, que é algo que pasou esta fin de semana, ou prácticamente único, poucas veces acontece, moitas veces como único e especial é comer ovos da boa. Así que o bazo da xornada no 11 galego número 93. Imos... Preparei vídeo tamén, preparei vídeo. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this. O bazo da xornada, Antón Vieites, el huevo de la abuela. Tremendo el huevo de la abuela. E hoxe, o protagonista del huevo de la abuela, pois mira, eu lembraba antes pola tarde, Palop, Aranzubía. Lembro que a tempada pasada subimos un reel no que marcaba un golazo Matías Castro da Unión Deportiva Mos, coido que na segunda regional galega, un porteiro, marcaba un golazo. Lembro un de Javi Pita, sacando de porta, que acaba marcando tamén. Pero son cousas que pasan unha vez cada moito tempo, evidentemente. Por iso ten que ser o bazo da xornada neste 11 galego número 93 cos amigos del huevo de la abuela. E obviamente é o home da semana, o máis mediático agora mesmo, porque moitos medios de comunicación están querendo falar con el. No empate do Lemos na Pinguela 1-1 ante Ordes, na derradeira xogada do partido empatou o porteiro, ademais monfortino, Pablo Losada. Hola Pablo, que tal? Boas noites. Hola, boas noites. É así, eres o home máis mediático da semana ou non? Si, escoitámoste ben. Da comarca polo menos, Sí, da comarca polo menos. No, bueno, pero moitos mensaxes, chamadas e tal, sobre todo a modo de cachondeo, de moitos compañeiros tamén que facía tempo que non xogaba con eles ou que non tiña contacto. Sorprendeume bastante que, bueno, me chamasen e que me escribisen pois, para felicitarme e vacilar un pouco. Teño unha pregunta, unha curiosidade. Onde estás agora mesmo? Ahora mesmo no Luis Bodegas, no campo de entrenamiento. Sí, señor, o sea, que tes permiso do Lemos para falar con Fica coa bola, podese dicir así? Sí, no, bueno, eu a veces teño así con un grupo de amigos, segui este campo, pois facer 4 tonterías e tal, e hoxe, pois cuadroume aquí, por eso vos decía o da hora e todo o tema. Piden polémica polo chat. Di Jatalín que hai falta en ataque. Bueno, a ver, eu cando me veñen a intentar marcar, a agarrar, pois quito-mo de encima como podo, pero bueno, ainda non salira, vi no vídeo que ainda non salira o balón do pé do sacador, así que... Pero bueno, o caso da que a pelota está na rede, eu apunto. O punto no club A Lemos. primeira a chegar falta en ataque. Moi ben. En vez de dar os parabéns no chat como xente normal e coherente, non, falta en ataque. Non vale. De Ordes. Non, Jatalín non é de Ordes, Jatalín simplemente é o azote de Fica coa bola. Todo o que comentamos en positivo, el sempre está tirando abaixo e vacilando, dá salsa ao 11 galego, é así Jatalín. Tamén dicía aquí, home, claro, sen el non seríamos o mesmo. Tamén dicía o mítico Nacho, o gato Losada. Ese é un compañeiro meu que xogou aquí no Lemos. Bueno, igual volve ser compañeiro, quen sabe. Un saludo aí, a ver se aclara dunha vez.
Exclusiva fica coa bola, Ollo. Director deportivo. Exclusiva fico coa bola, aí hacedes. Ollo. Toca meter un gol nos despachos. Hai que... Dos alcumes dos porteiros, entón, gato. Ou araña Sí. ou gato, non? Sí, gato. Eso foi, bueno, unha historia bastante larga. Fai uns anos na Pinguela, un vacile con compañeiro. A ver, pero... Non creo que entrase un gato a campo. No, a ver, nós fomos un vacile con compañeiro que é Roberto Varela, que, bueno, fai anos nunha cena vacilaron con que había un pulpo nun pozo e tal, e levantouse e quedoulle o pulpo Varela. E uns anos despois, a min fixeron unha broma como de que había un gato escondido detrás do retrete e Miguel imita... Bueno, Miguel ahora está no Escairón, foi compañeiro noso, imita moi ben o sonido do gato. E pillounos un compañeiro de a min no baño e fixeron tamén o sonido que nos asustamos e saltamos para atrás. E claro, estaba todo Dios mirando para nós para ver como reaccionábamos e desde ese momento quedoume do gato Losada. Anécdota histórica. É boísimo, Sí, é boísimo. As Cousas de Roberto Varela. É dicir, que lle chaman o gato Losada non porque se estire como felino ou un gato, non. Que tamén. Que tamén, No. por suposto, que tamén. Pero, por certo, xa que estamos aquí, entrache no 11 polo gol solo ou algunha parada houbo contra o Bordes? Como foi o partido? Tiveche que parar algunha máis ou só subiche a rematar? Bueno, Onte estabas ofensivamente? Un par delas parei máis, pero bueno, foi un partido así bastante igualado. Na primeira parte sí que tuvemos nós máis ocasións que eles. Nós tuvemos 3 ou 4 bastante claras, que ainda estuvemos vendo antes o vídeo do partido. E eles tiveron 2, que as parei eu. E logo a segunda parte foi unha segunda parte moi cerrada, sin apenas ocasións para ningún. E no minuto 85 e así, caíunos un penalti en contra, era penalti. E puxéronse nos 0-1. E a partir de aí xa empezamos a colgar bolas de todos os lados e, bueno, subín 2 veces a rematar, a primeira mandei na fora e a segunda, pois foi para dentro. E a segunda pasou isto, por se alguén non o viu aínda que saiu en absolutamente todos os lados, este o gol de Pablo Losada. Daslle co corazón un pouco, non? Aí está, Co peito, xusto. sí, co peito, non? Co escudo prácticamente do Lemos. Bueno, hai que decir que me fixo, deu unha boa asistencia un chaval que se chama Noé, que é juvenil do Calasancio, que nos bota unha mão, bloqueame ben o porteiro para que non recule para atrás. O porteiro, a verdade, que non saliu moi ben. Eu saltei tanto que cando estaba caendo o balón non lle tuve nin que meter a cabeza, sabes? Dixen, voulle meter o peito porque así aseguro, sabes? Coller tanta altura co peito, dixen, aseguro co peito e listo. Deuche tempo ata para pensar, ben chovido o balón. Sí, Ven con neve, Sí, porque se lle meto a cabeza, tanto igual medía mal ou alguna cousa, botaba fora co peito, é moi complicado botar fora. Mira, lemos un pouco o chat. Dicía Miguel Salgado que diga a verdade que estaba só no baño. No. Ese foi o que imita o sonido do gato. Non estaba só. Estaba con un compañero que se chamaba Jorge Méndez, que estuvera aquí lá. E tamén... Mira que cabroso, están todos os rechaces. E tamén Jatalim que dicía Roberto Varela atacando pensa seguir xogando. Non hai xente na zona para retiralo? Pois mira, eu é a miña quinta temporada no Lemos, e non se me vai olvidar o primeiro día, o primeiro adestramento que cheguei ali, entonces así, tirou as botas ao suelo antes de empezar e dice, joder, que me mandaría a mí renovar, si lo dejara con la edad que tengo. Despois de 5 anos aí sigue, e agora xa comecei a mullar e ainda tirar a outro máis. Que grande o polvo, sí señor. Bueno, que cantas chamadas, que cantos medios de comunicación tiveches que... En vídeo somos o único, en directo somos o único, sí ou non? Ou houbo algún Sí, en máis? directo e tal, lo único. Logo, desde por mensajes, a través de WhatsApp e de Instagram, sí que fútbol en Lugo, bueno, páxinas destas non vale furar, bastantes. Pero sí, en vídeo único. Logo, por chamada, a Voz de Galicia, o Progreso de aquí de Monforte. Ao final, salen todos os sitios. Ten que ser un pouco... Que ao mellor o partido que faz 4 paradóns e mantés a porta a 0 e o teu equipo gaña en parte grazas a ti, en moi boa parte grazas a ti, non te chamen tanto e o día que marcas un gol co peito... Ningún 10%, pero nunca na miña vida me chamaron tanto por un partido como desta vez. Non é a primeira vez que marco un gol.
Pero claro, este márcalo aquí na Pinguela, minuto 96, encima foi un partido que había bastante xente no campo, é un pueblo pequeno, somos conocidos, cada persona que me crucei pola calle, unha limonada. Cantos goles máis marcaches? Marquei un co Lugo tamén, juveniles, así de cabeza. Pero eu antes, hasta os 12, 13 anos, xogaba dianteiro. Pero co Lugo tamén subir a rematar así unha vez, tamén foi para dentro. Por lo tanto, queres subir a rematar sempre, non? Claro. No, xa teño subido aquí co Lemos, xa unha vez aquí co Betanzos, tamén se me fora rozando o largueiro. E outra vez hai unha historia bastante graciosa, pregúntalle aos do chat que están enganchados. Unha chilena que fixen en Rianxo, quedando 2 jornadas. No último minuto tamén. E como se iba a chilena? Mandáchela de Rianxo a Taboiro? Quixera pillar moi arriba e rocei na botei na fora. Casi non a toquei. Pero fora simpático porque saltaron 3 compañeiros meus de cabeza e 3 diles tamén de cabeza e o meu pé polo medio de todos ali. Xogo perigoso propio, gústame. Sí. Entón eres dos que nos adestramentos o típico de tirar faltas, ti non te pos na portería para que che tiren faltas, ti que che centren e a rematar, non? Practicando os partidos. No, a min eso de quedarme nas faltas e tal, si alguén me pide, un compañeiro pídeme que me quede ou tal, quédame, pero a min eu en canto podo quitar os guantes, quitos, que a mí xogar de porteiro non me gusta, o sea, quero dicir, non... Eu xogo de porteiro desde chaval porque é o que se me dá ben, entre comillas, sabes? Pero a mí non me gusta nada. A mí eu paso moito mellor por rematando de cabeza ou facendo un pouco parvo de cara á portería que na portería. Vamos, que temos novo caso Adrián Rama, mítico porteiro fútbol galego, que acabou xogando na segunda regional, en na terceira regional de dianteiro centro e marcando moitos goles, seguramente moitos máis goles que dianteiros que levaban toda a súa vida furando redes. Sí, eu pensei moitas veces, parar de xogar de porteiro e poñerme a xogar adiante, pero non a liga de regional ou con o meu irmão ou tal, pero ao final gústame moito competir tamén, sabes? Gústame seriedade adestrando, gústame, como de toda a vida estou acostumbrado a eso, non dou dado, xa non daría o paso a corto plazo por eso, porque a min gústame moito a seriedade e competir, como para competir, estar nunha liga que para min é onde empeza un pouco a seriedade, que é a preferente, teño que xogar de porteiro, vou xogar de porteiro. Agora preguntas ti, Antón, perdón, que estou enganchado e que, claro, gústame a historia, entón gústame preguntar máis. Juanlu, claro, o míster, porque se sobes dúas a rematar, a primeira está preto de entrar e a segunda acaba entrando, entendo que estaba falado, non? Ou que che dixo? Como esa conversa de podes subir? Porque os adestradores normalmente non lles gusta demasiado correr riscos se aínda quedan minutos de que suba o porteiro e tal, ou desmelenarse demasiado e que suba o seu porteiro 2 veces nun partido. Non sei como foi esa conversa con Juanlu. Pois vade por rir, pero no minuto 90 houve un corno. Como acababan de dar o descuento, eran 5 minutos, no 90 preguntei se podía salir, se podía subir, e díxome que non. Dixerme, non, espera, que quedan 5 minutos. Desde o banquillo, os compañeiros e tal xa saben que eu entrenando, a veces en corners, en cousas así, ven que vou moi ben de cabeza, e o entrenador tamén, pero claro, dixo minuto 90, tal, quedan 5 minutos, ainda non. E no minuto 92 e medio, 93, foi a falta, xa non preguntei nada, tirei para diante e pista. E logo cando rematei e foi fora, estaba volvendo para a portería, xa escutei, moi ben, tal. E na seguinte xa volvín subir sin preguntar. E querían que volver a subir despois co empate, Co empate? No, o entrenador non, lógicamente, pero Varela era un dos que decía, sube, rematar outra vez. E si, vamos a arreglar. Hai que poñer, nos Lemos hai que poñer o dianteiro de porteiro e o porteiro arriba, dá má sensación. Como inventen o porteiro xogador no fútbol 11, vamos. No, no fútbol sala gustame moito, a verdade. Eu xogo moitos maratóns no verao, con compañeiros tamén meus do Lemos, con Da Fonte, bueno, Diego Torres, esta xente, xogamos moitos maratóns no verao e co porteiro xogador xogamos bastante, a verdade. Contáronos por aí que o vestiario do Lemos é bastante... Digamos que lle gusta brindar cando hai vitoria. Non sei se onte, despois de todas as emocións, houbo festa ou non. No, aquí brindamos bastante, sobre todo os viernes e tal, brindamos de carallo. Pero outro día non, porque a nos quedounos a sensación de que, bueno, tú chegas con caras de alegría porque acabas de empatar o partido que che mete un gol o porteiro no 95, pero a sensación que se foi a xente de aquí da Pinguela foi mala, e a nosa particular era que tiñamos un partido na casa, marcado con X,
na que tiñamos que sumar 3 puntos e ou si, e ao final acabamos rescatando unha perdida. Por eso as caras eran, ainda que empate o porteiro no 95, as caras eran largas. Porque o Ordes evidentemente era un rival directo, e xa fui a pregunta preguntándoche un pouco polo comezo de tempada. Perdeches na casa diante dun rival que está noutra liga, como Sigüeiro, creo, na primeira xornada, pero gañastes no Carral contra o Sofán. Polo tanto, bueno, contra eses rivais directos, unha vitoria e un empate. Sí, a ver, nós o primeiro partido van aquí o Sigüeiro, a ver, eu creo, pola experiencia que teño na categoría, que ese equipo vai, se non xogar o playoff, pelealo hasta o final, porque, bueno, os chavales do Compor xogan ben, penalizaos un pouco o seu campo, cando xogan de local. Pero aquí, ao final, gananos en 2 faltas, 2 golazos de falta directa, que facía moitos anos que non marcaban os goles, e un penalti de 2. E logo vamos a Sofán, e Sofán é un campo moi pequeniño, no que ao final fútbol hai pouco, en todo segundas xogadas e tal, e aí nós defendémonos ben. Encima, un xogador deles, pois, foi a pinza, pegou unha patada sin balón ao capitán noso, e quedaron con 10 minutos 45 e xa puxamos un 0 e acabou o partido. E este partido teñámoslo marcado porque era un rival recién ascendido, que sabemos que vai estar na pomada, e tú para deixar os rivales de abaixo, para chegar tranquilo o último tramo de temporada, estes rivales hai que ganar, sobre todo no teu campo, porque tú sabes que cando vayas ali a órdenes, o conto vai cambiar. Bueno, xa fixemos esta pregunta o ano pasado nunha sección que falamos do Lemos na Radio Galega, pero coido que segue habendo moitas dúbidas porque ainda en Link fai pouco que non sabían cando era o centenario do clube, porque comezaron os festexos no 2023, pero que o 2024 tamén é centenario. Contanos un pouco a historia. A ver, eu toda a vida aquí en Monforte, levo indo ao campo toda a vida, sempre foi en 1923. O que pasa é que non me acordo ben a quen se lle ocurriu o tema do 24, porque encontrou algún acta ou algún papel. A ver, o tema que entendín eu é que o Lemos fundouse no 23, pero as primeiras actas que hai registradas de partidos oficiales son no 24. E non sei se quixeron un pouco en campaña mediática por temas socios, tema tal. Por seguir brindando 2 anos en vez de un. Claro, eu creo que ido por aí o tema, pero bueno. Pero eu toda a vida acordo o centenario do Lemos 1923, na roupa 1923, ahora que se sacaron isto da mano. Din que nas primeiras actas estaba o polvo Roberto Varela por aí. Sí, casi, No, era o neno pequeniño que salía ao lado do entrenador. 23 non entendería. Ai, como vexa isto vai nos tirar das orellas, No, estou me entendirás, me están saltando os mensajes do grupo aquí, así para Que grande. Pois unha aperta dende aquí ao polvo, claro que sí, que grande. Sí, Mira, se vos queredes rir, é o que tedes que chamar un día. un día, claro que sí. En canto faga un bo partido, que seguro que fai moitos, pero un de estatísticas, que aquí somos así, aquí un bo partido non nos chega, ten que haber algo especial como un gol do porteiro co peito, senón está complicado. Dicía Jatalim... Non, pois isto goles poucos. Este é xogador de equipo. Bueno, pero algún día pode equivocarse e querer dar un pase que acole pola escuadra ou así, non? Digo eu. Sí, tal cual. Jatalim, non entendo moi ben a pregunta, a ver se ti entendes. Dende Cadena Cople, unha dúbida. Foi o Agua ou a Duquesa a celebrar o gol? O Agua é un garito de marcha que, bueno, é de primeira hora hasta as 3 ou as 4 da mañá, e despois os pubs todos máis tal están en Duquesa de Alba, que é a calle dos pubs, xa, por eso isto debe saber do que fala. Jatalim controla, digo eu, o fixo os deberes o controla. Preocupa bastante porque a semana pasada, perdón, diciunos como se chamaba o barrio de León da Festa, que falamos de ir aí a León coa entrada de Chacón no 11, da cultura leonesa, e díxonos como era o barrio que tiñamos que ir, e agora isto de Monforte, no. E non se ve onde é. Non temos nin idea de quen é, eso é o máis bonito de todo. Pois non foi porque, bueno, era domingo. Se fora sábado non xogar o día seguinte, seguramente. Encima, o sábado pasado en Monforte foi San Mateo, que é unha romería que, bueno, se celebra bastante, así que a xente que foi á romería, que foi casi todo o pueblo, pois non tiña moitas ganas tampouco de ir de bares ao día seguinte. Falabas ti dos veciños, Atlético Escairón, xornada 16, ese Lemos Atlético Escairón con Óscar Moura, ademais que foi o voso adestrador a tempada pasada, agora no Atlético Escairón. Hai gañas dese partido, como é esa rivalidade ou non hai rivalidade en exceso, digamos, entre o Lemos e o Escairón?
A ver, eu creo que a día de hoxe hai menos rivalidade da que había pois fai 3 ou 4 anos, sinceramente, porque agora ao final Óscar estuvo con nós aquí de entrenador un ano e medio, se non recordo mal, é amigo meu personal desde fai moitos anos. Logo, pois Miguel xogou comigo, Asier xogou comigo, xogamos todos con todos, ao final moitos deles estuveron aquí, xente nosa estuvo ali, ao final levamos bastante ben. E ese partido, pois sí, é un partido bonito para xogar, ven moita xente de Escairón. Bueno, pues intentar ganar, lógicamente, porque é un rival que vai estar pelexando hasta o final tamén. Vai estar xogando a favos hasta o final, E se hai falta no 95, sobes ou non? seguramente. E o celebra diante de Óscar. Hombre, claro. No, E logo xa lle Óscar- paga unhas cañas, e iso. Óscar conoce ben, vai meterme marcado, sabe de sobra como tal. Seguro que se subo está máis pendiente de min que de moitos. Algo máis, Antón, ou tiramos a clásica? Tira, clásica. A ver, sabes cal é a clásica? Controlas algo da pregunta? E o do tempo libre, non? Efectivamente. Aquí... Bueno, entre agua e duquesa, pois mira, a verdade que... Teño bastante ocupado o tempo, non? E non, a mí na casa pilla un pouco. Eu non che son de ir ver unha película ao sofá da casa. Eu tanto podo, a ver, eu sábados pola noite e tal, quedo na casa polo partido do domingo. Pero eu boto as tardes por aí, cando salgo a traballar, hasta que entreno, viernes pola noite, pois salimos do equipo moitas veces tomar algo. A min gusta estar cos colegas por aí, de bares ou facendo calquera cousa, ou gusta moito o deporte, pois ir xogar un día tenis, outro día unha pachanga de fútbol 7 a algún sitio. A min parar quieto non me gusta moito. Sí, señor, así hai que vivir a vida, así hai que tomar a vida. Nós tamén, menos o do deporte, que máis ou menos, o resto somos, somos bastante Bueno, de facer iso. Imos ao salto ao centro deportivo. As pachangas de fútbol 7, iso todo. De feito, moitas veces como a de hoxe, por isto estou aquí, pois xogo cos veteranos ou cosas así, sabes, xente que me levo moi ben, non xogo pachangas, lógicamente a ritmo baixo e tampouco me vou tal, porque ao final, cando hai que cumprir a colemos, pero polo cachondeo, por tomar algo de pos e cousas así, encanta. O terceiro Que tempo. bonita é a vida nun pobo. Sí, eu viví na Coruña, viví en Lugo. A ver, na Coruña vive ben tamén, pero, bueno, eu tamén, a min gusta máis a vida do pobo. Pasa que na Coruña a noite mola. É verdade que non che preguntamos pola túa carreira, pero estiveche canteira Depor e canteira Lugo, non? O do Lugo do gol ese, comentáchelo antes. Non sei que lembranzas tes, en algún momento viche posibilidade de chegar al primeiro equipo Lugo, primeiro equipo Depor, ou como foi esa transición, digamos? A ver, eu estuve en cadete de segundo ano, juvenil de primeiro no Deportivo, e logo juvenil de segundo e juvenil de terceiro no Lugo. Marchárame do Deportivo po Lugo por un proxecto que tal, ao final non me saliu moi ben a cousa. Pero, bueno, ao final quedaste con experiencias moi bonitas, que, joder, ao final entrenar co primeiro equipo do Deportivo ou entrenar co primeiro equipo do Lugo, pois son cousas, entrenar en Riazor ou entrenar non Xocarro e tal, son cousas que non se olvidan, que quedan. Ainda o sábado fomos ao Deportivo a Riazor, lembrar que tú estuveche aí dentro, sabes, entrenando e tal, e con xogadores como José Lu, Novo Gustavo Madrid, ficadoeiro. Lucas Pérez, ese tipo de xente, Xar, que están en Newcastle agora, pois quedan unhas lembranzas espectaculares. Pois, Pablo, agardemos falar un día no que non marques, polo menos un día no que fagas 4 ou 5 paradas, porque... E recoñecerlle públicamente tamén que foi o que nos axudou a hora de confeccionar a plantilla do Club Lemos, así que tamén hai que dicilo públicamente, dar as grazas. Darlle as grazas públicamente, Darlle as grazas públicamente e tamén dicirlle que se algún do Lemos protesta porque o puxemos suplente, un pouco culpa de Pablo tamén é. Aquí hai que repartir as culpas. Que a mí me mandaste unha plantilla e dixeste, isto está correcto. Bueno, É broma, é broma, pero... Bueno, falto eu de dianteiro, pero polo resto pode valer. que algún día veredesme, seguramente. Eu creo que sí. Bueno, Algún día de dianteiro. Pois nada, Pablo, moitísimas grazas por estar aquí en Figa coa Bola, a xogar esa pachanga, marca algún gol máis, xa que está de moda que marques goles, e nada, cunha aperta moi forte, tío, moita sorte na temporada. Vale, igualmente, moitas gracias. Seguide dándolle duro a isto, que ao final é unha cousa é bonita e tamén está moi ben para saber a actualidade do noso deporte, que ao final non é un tema profesional, é máis complicado seguilo. Moitas grazas, tío, unha aperta forte. Grazas. Outra. Chao. Chao. Sí, señor. Antón, estás por aí? Sí, aquí estou. Pasa que cando poña... Bueno, xa temos aí a Pablo Losada, huevo de la abuela, Miguel Fernández, xogadores alta da xornada,
problema é que cando poña Antón Vieites vai estar un poquinho desconfigurado, creo, pero bueno, vamos Sí, a intentar. últimamente... Non, Pois va, sí, non, bueno, maravilloso, maravilloso. Bueno, que? Moi ben, non? Moi ben. Recibimos últimamente nós máis baño e masaje que o que damos, Sí, a verdad que sí, a verdad que sí. Bueno, a ver, nos damos bastante baño e masaje. Gústanos tamén un pouco aí a brincadeira, Sí. pero non somos jatalín, pero tamén nos gusta aí un pouco, non? De feito, incluso podo botar un pouco de menos o tempo onde estaba algún enfadado que era suplente. En vez de... parabéns polo traballo que facedes. A ver, houbo bastante enfado, coas suplencias. Tampouco. Houbo bastante enfado, Bueno, Houbo- un par de cada grupo da preferente. Houbo varios xogadores que se picaron un chisquiño por poñelos nos suplentes, como se nos fóramos decidir que quen xoga en cada equipo ou quen non, en fin. Bueno, na portería Pablo Losada, que marcou o gol do empate do Lemos no minuto 95 na Pinguela ante o Ordes, xogador ovazo da xornada con el huevo de la abuela, e Migui Fernández da Unión Deportiva Ourense, xogador de salta da xornada na punta do ataque, porque, bueno, o esquema de hoxe, Antón Vieites, creo que é o esquema máis defensivo, máis bordalás, isto é fútbol papá, que viu Sí, sí. 11 galego en toda a nosa historia, iso dende logo, pero... Un pensa que é un 4-4-2, pero en realidade en tarefa defensiva se adestrou este equipo xogamos 6-4-0. Pois sí, de feito sería 6-2-2, para ser en exactos. Non, porque os dianteiros van ás bandas a doblar. Entón 6-4-0. Vale, 6-4-0, gústame, reinventando o fútbol. Pois comezamos polo lateral dereito, temos a David Pájaro do Miño, que vaya inicio do Miño. Ollo, ollo, porque xa a tempada pasada foi espectacular con Peri López. Chegou Mario David, se non Sí. dixe mal o nome, coido, Mario David, da canteira do Racing. Faláronos moi ben del, por exemplo, Peli Cantona, que nos dixo que tiñamos que falar con el, que era un tipo espectacular, así que estaremos atentos, pero 9 de 9, vaya inicio do Miño, Antón. Sí, e ademais que bueno, que o equipo de Gañamondo impúxose, xa decía antes o noso protagonista Pablo Losada, no complicado e pequeniño e recoveco campo do Carral ao Sofán por 1-3 cunha actuación estelar do lateral dereito miñense, que temos vídeo do gol en Figa co Sí, gol. hai que intuílo un chisquiño, pero entra, Bueno. mira por onde entra, mira por onde entra. Sí. Non sei que... Parece o de Migui, máis ou menos. Sí, é similar ese dende ese sector do campo, por riba do porteiro tamén, entra pegadiño poste preto da escadra, subindo a banda lateral dereito, pois chega aí David Pájaro e fai o primeiro nesa vitoria do Miño, este o Fai gol. unha parábola fermosa. Sí, a verdade que sí. O de Migui máis potente, este fai un poquinho de parábola, un poquinho de baixa como a neve, tremendo que xa era bonita a equipación o ano pasado, non sei se son as mesmas, pero está moi chula, Está ben, parece unha especie de River Plate aí a boa xente do Miño. Falaronos tamén de Astrai, do partido de Astrai, que marcou o segundo, despois Marcos Montero recurtou diferencias para o Sofán, Jacobo Eibe, fichaxe ademais con pasado no Sofán, fichaxe do Miño esta temporada, pois pechou o partido a falta de 10 minutos para o final. Terceira vitoria consecutiva do Miño, dicíao antes, o ano pasado recén ascendido a preferente con Peri López, fixeron un temporadón estando arriba, estando preto do que este ano sería playoff. E como digo, pois chegou Mario David, e aí está o Miño con 3-3. Hai 4 equipos na preferente norte que teñen o pleno de vitorias nestas 3 primeiras xornadas. Atlético Coruña, Montañeiros, que ademais goleou 5-0 os veciños do Lemos, precisamente o Atlético Escairón. Temos o Sigüeiro, do que todo o mundo fala maravillas, segue gañando o equipo de Becho, que ten unha pinta tremenda. O Dubra de Bardanca, 1-0, 0-1 e 1-0, por suposto, non había ningún tipo de dúbida. E tamén o Miño, que leva 5 goles a favor e só un en contra, así que moito ollo, porque, bueno, xa sabemos que isto é moi longo, pero é un grandísimo inicio. E David Pájaro, que se estrea neste 11 galego da xornada número 93. Continuamos, 11 galego, creo que petición túa, ti eres o defensor principal, así que deixoche dicilo a ti. Non che gustou o partido, entón, que? Encantoume, pero é certo que ti eres o abanderado principal. Sí, porque o problema é... Bueno, o problema, bendito problema. A casualidade que este ano estou facendo moito arenteiro, estou vendo moito arenteiro, polo tanto, pois sempre os ollos van máis aí. Polo tanto, xa fixen spoiler, no central dereito de Club Deportivo Arenteiro temos a Mangel Prendes. Sí, señor,
Bo xogador, Que- vaya gol meteu, Boh, espectacular, Sí. Parecía, Segundo triunfo consecutivo. parecía dime. que tiña muelles, Espectacular como salta, Boh, É que elévase no medio é de todo o tremendo, mundo. tío. É tremendo gol, é tremendo. Como vídeo, xa que estamos. Bueno, pues veña, enviamos primeiro polo gol. Cambiamos la orden. Ahí estamos. Está dado a volta, pero mira como salta, Boh! É que, E aparte xira o o pescozo, centro de que me Tarsen, parece sí, o sí, máis sí. difícil, porque digamos que hai un xogador, un defensor pegado ao pau e despois o portero non está mal colocado, pero xira o pescozo e dirixe o balón. Pareceme un golazo, de dianteiro máis que de central. É tremendo. O gol, o que é A execución, das- sí, sí. sí, é a estética do testarazo. Sí, É sí, sí. perfecta. Perfecta. Ademais, Vaya, como dis. digamos que é unha victoria que, bueno, eu li moito por redes que na xente do Carballiño non sei como dicilo sin ofender, eu non quero... Gusta máis. Claro, gusta máis, sí. Dá esa sensación, porque evidentemente... Pero iso vou facer unha comparación que bueno, que é unha merda de comparación, pero é cando ti tes unha relación, deixanche nesa relación e vas ao gimnasio e apareces petado nun ano, pois é o mesmo. Ti tes un proxecto con Javi Rey e varios futbolistas que agora están na Ponferradina, non renovan contigo, van para a Ponferradina e apareces ti en Ponferrada no Toralín e gañas 1-2. Claro, ¿no? pero o que me refiro é... eu entendo a Javi Rey, eu entendo a Ger. Claro, Evidentemente o paso é natural, pero sí que é certo que se eu son do Arenteiro, por moi agradecido que lle estea a Javi Rey, a Ger e a algún máis que marchou para a Ponferradina, este partido como que me pon tamén un pouquiño, non? Gañar no Toralín, ademais o proxecto, pois en teoría é para ascender, unha vitoria moi necesaria para o Arenteiro, segunda consecutiva. É un partido que mola moito gañar, e ademais noutro exercicio considero de bastante resistencia, que quizáis no Espiñedo estábamos máis acostumados a velo no Arenteiro, pero fora da casa, no Toralín, que é un escenario impoñente, ten máis mérito aínda. Sí, noutro partido, como dices, coral, colectivo de solidaridade defensiva, no que Con volve a xente ter no premio. campo, con seareiros do Lóxicamente. Carballiño, espectacular, o sea, incluso os amigos do bar da cantina que estiveron ali, creo que é de valorar Sí. tamén. E no que volve a confirmar, eu creo, que pasa o tempo, non sei cantos anos van, pero que é certo que está a facer este equipo, o que continúa a facer este equipo, e que segue sendo o equipo de moda en Galicia. Sí, Porque non deixa de estar na primeira federación bo e debate gañando. bo debate. Sí, como que Non- non para de medrar, digamos. Iso sí que Claro. merco, sí, correcto. É como que da revelación agora xa é realidade completa e xa todo o mundo sabe das súas virtudes e da súa capacidade para seguir competindo na primeira federación e seguir medrando e estar máis preto cada ano de non pasar apuros e de seguir facendo a tempada que fixo ano pasado. Sí, para min Envía hai un... mensaxe, non hai No, problema. no, hai un denominador común no crecemento do Club Deportivo Arenteiro que non sei canto tempo máis vai estar, Sí. pero que ti miras outra vez o equipo do Club Deportivo Sí, Arenteiro, os xogadores do Club Deportivo Arenteiro. sei quen é o denominador común, sí. O home do bigote. favor. Pero non falemos Por moito del, favor. porque igual se entera algún equipo Claro. e volve Pero a pasar o que- que pasou nos últimos veráns. Entón, dicímolo baixiño, o director deportivo do Arenteiro é moi bo, é boísimo, pero... É que na última semana do mercado trae a futbolistas escandalosos. Escandalosos que, por exemplo, un é Marcos Baseca que fai o segundo gol. É o que dicimos, que o que está a facer é increíble, que xa un pouco que decíamos a semana pasada de todo o traballo sen recompensa, chegou coa vitoria con 10 diante do Bilbao Athletic, pois todo o traballo sen recompensa, ademais da vitoria do Bilbao Athletic, é a vitoria no Toralín, é gañar por 1-2, é ter 7 puntos, e bueno, eu creo que nun inicio de tempada complicado polos rivais, porque sí que é certo que xogas en Tarazona contra o rival directo, pero logo Leonesa, arriba, Celta Fortuna, ven de estar arriba, Bilbao Athletic é un filial dun equipo de primeira división, e Ponferradina, pois saca 7 de 15. Por lo tanto, a mí me parece un gran resultado para ser un proxecto novo con moitos novos futbolistas, e a partir de agora ven a realidade dos partidos que tes que gañar, esa para o que speech, porque a vindeira semana hai un Arenteiro Ximnástica Segoviana que aí sí que, bueno, tes que sacar o partido.
Totalmente. A nota positiva ao Alenteiro, con 2 vitorias e un empate nas últimas 3 xornadas, nunha primeira federación na que o Lugo ten moita falta de gol, o Celta Fortuna non termina de arrancar e demais está a ter baixas importantes, e o Ourense Club de Fútbol, se o Lugo ten falta de gol, o Ourense Club de Fútbol ten falta de gol e aínda por riba mala sorte, porque despois ten un penalti Gonza Di Renzo, erra o penalti, o teu goleador, digamos, como é Gonza Di Renzo, despois do que fixo a tempada pasada, semella que este ano non está a ver porta e non está nesa xeira tan positiva, e o certo é que, bueno, non ten demasiada boa pinta este inicio para os 4 equipos galegos da Primeira Federación. Non, Salvo certo o Arenteiro, que é un pouco a nota máis positiva. Sobre todo teño a sensación co Arenteiro que Jardiel ou Jardiel, como pronuncias ti, que o coñeces máis, que xa Jardiel, falas pero con el como cando- colega. Sí, eu digo Jardiel, pero non sei se cando digo Jardiel na súa cara pongo unha cara rara, en plan non é Jardiel, é Jardiel, non sei que estás dicindo, pero Soa creo mellor que Jardiel, ¿no? soa mellor Jardiel, eu creo. Ten máis flow. Eu creo que atopou as pezas, que o que diste, que ese traballo agora empeza a recompensarse, xa viña traballando ben, pero agora os resultados evidentemente axudan máis. Sí, bueno, por terminar de falar de Mangel Prendes, hai que decir que é centrocampista, que pasa a ser central cando expulsan a semana pasada ya o Díaz, é que do problema de quedar con 10 fixo unha virtude, fixo un partido e medio brutal nesa posición, merece totalmente entrar neste 11, e a seguir medrando. E a seguir co resto de centrais, porque non queda un só, queda algún máis, agora o veredes. O seu lado, queres dicilo ti ou... No central zurdo, Sí. temos a... ¡Qué bueno que viniste! Qué bueno que viniste, qué bueno que viniste. ¡Qué bueno que renovaste! No debe una... bueno No debe una... No debe un asado. No debe un asado, pa. Pero qué bonito que te quedaste. No debe Maxi un asado, no debe un asado, Maxi Lebrán. La Sarriana. Todo el mundo fala maravillas da Sarriana, Rodri Alonso, tamén Migui Fernández, polo ben que xoga, polo ben que defende, polo ben que compite, porque volveu gañar e leva 9 de 9, Antón. Porque é un equipazo, é un equipazo. Firmaron a Zael, firmaron a Millán, a Javi Piai, teñen un ataque con Sané, con Boedo, con Cuadrado, están os Vilariño no medio, Gegunde por aí, o clan argentino, que é un auténtico equipazo, Entón, pois veremos, 3-3, 3-3, mellor dito, 2-3 no novo San Pedro ante o Vilalonga. Con goles de 3 defensas. Bueno, sí, Yannick xogou medio centro, pero... Medio centro, bueno, pois... Pero sí, xogou no doble pivote, Yannick. E 2 defensas. Sí. Yannick, Lebrán e Susavila. Correcto. Os goles de... Temos... Foi un golazo este, ademais marcou 2. Un gol espectacular. Un gol espectacular. O de Marcos Blanco. Marcos Blanco non pode facer absolutamente nada Javi Liz. Este era o empate despois do gol de Yannick, o 1-1 do Vilalonga. Pero coido que estivo máis metido no partido a Sarriana, tivo as súas opcións o Vilalonga, pero a Sarriana estivo máis dentro e proba diso, pois un saque dende o curruncho, Maxi Lebrand, como naquel partido ante o Paio Saco, cunha testada, marca o 1-2, despois marca Susavila prácticamente na seguinte acción do partido o 1-3, e xa no engadido, prácticamente na última acción do partido, marcaría o 2-3 o Vilalonga, pero xa sen tempo para a reacción, así que 9 de 9 para a Sarriana. Ningún gol da Sarriana foi dun xogador español, de Schoolmart. Pois non sei se algún ten pasaporte español ou non. Pois a verdade é que non sei. Son 3 lucenses, xa, que son 3 lucenses. 3 lucenses, 3 sarriáns. 9 de 9. Empatou o Viveiro, pero senón seguirían os 4 mesmos equipos con pleno de vitorias. Falamos do Darousa, falamos dos Somozas. Ollo co Atlético Arteixo tiña un cabreo onte. Juan Ribeiro chegou a decir estou ata os collóns na entrevista na Radio Galega, falando de erros individuais, non colectivos, que xa lle empezaban a cansar, por non volver a repetir a expresión que dixo Juan Ribeiro, ollo. E o Vilalonga que tampouco puntuou, pero teño a sensación que os 2 partidos, teño a sensación non, estou convencido, os 2 partidos en San Pedro, contra o Silva, marcou Raúl Melo no engadido. En este partido, vale, a Sarriana
decide ao final en dúas accións prácticamente consecutivas a balón parado polo seu poderío, polo poderío de Maxi Lebrán tamén, do central argentino, pero creo que tamén tivo opcións o Vilalonga. Marcos Blanco fixo un partido onte espectacular, entón creo que non se está a ver recompensado o traballo de Luciano e da xente do Vilalonga polo de agora. De feito, diría que dos 4 de abaixo, Somozas e Vilalonga, polo de agora son os que mellor pinta teñen. Sí, estou totalmente de acordo contigo. Sí que é certo que o Atlético Arteixo sempre como que lle custa comezar. Sí, perdeu moitas pezas, pero o do Arousa, Sí. en serio, o do Arousa é que non marcou un gol, en 3 xornadas. É que é tremendo, tío. E agora, contra o Racing Vilalbés. Eu non me explico. É tremendo. É tremendo. Bueno, e por arriba, Estradense que segue como un tiro, Silva que segue como un tiro, marcou ademais Rodri Alonso, así que démoslle sorte porque foi o xogador de salta no 11 galego número 92. A verdade é que esta tempada estamos dando bastante sorte en xeral, Agás ao Santirso, cando entrevistamos a Iago Mejide na sección de Fico Cabalo. O Santirso está pensando na Copa, home. O Santirso está Sí, pensando pero na Copa. agás ese partido, o resto continúan para arriba coa flechiña, para arriba, Bueno, toca madeira, non queremos gafar, toca madeira. Bueno, pero mentre se poda farzar. Pois máis Lebrán, que fixo un gran partido en defensa e que ademais marcou 2-3, estará a súa familia, Caio e compañía seguro que aí bancando como bancan sempre, así que Maxi Lebrán que se estrea esta tempada no 11 galego número 93. Pecha esta liña da defensa, por decirlo de algún xeito, un central que imos poñer lateral esquerdo porque hai que colocalos en algún sitio, senón non entran todos no posto de central. Antón Vieites é o adestrador, así que despois xa sobre o céspede xa dará ordes el de como colocarse. Pero temos a, dixeche, actuación defensiva da fin de semana. Sí. Pedro Arufe, precisamente do Noia, que lle gañou o Arousa na lomba, que ten aínda máis mérito, Antón. Na badalada da xornada, para todos, creo que coincidimos, non? Sí, Xunto claro. co Arenteiro. Co triunfo do Noia, como dixeches ben, por 0 goles a 2 ante Arousa, os de Iván Carril, creo que sen complexos, adiantáronse na primeira metade, prácticamente que nas primeras de cambio cun gol de Marcos Piñeiro. A partir de aí, lóxicamente, dominio ofensivo do equipo arlequinado que puido facer un empate varias veces, pero como podemos ver nas fotos, que lóxicamente sacamos do partido, que podes ver resumido en G24.gal, o heroe antes do definitivo 0-2 de Tobías Reclusa foi Pedro Arufe. Vou explicar un pouco as xogadas. Sí, non? Ou que? Sí, dalle. A imaxe de abaixo á esquerda é a primeira que saca diante de Rivera, mete esa perna dereita estirada abaixo forte e logo a pelota sae bombeada digamos que a seguinte imaxe é a imaxe de arriba á esquerda, sae bombeada cara a ese lado esquerdo e mira que rápido, que velocidade de reacción para dar a volta. Mira onde está a pelota, Está franca para que un futbolista do Arousa remate a gol, pero vai chegando, a seguinte imaxe é arriba á dereita e vai con todo abaixo a tapar ese remate que finalmente saca. Esta é unha actuación defensiva tremenda nesa doble oportunidade do Arousa nunha xogada que era de gol, que era o 1-1, e saca Pedro Arufe e logo a segunda, na segunda metade do córner, que esta saca prácticamente sobre a liña na imaxe de abaixo a dereita, digo, nun córner, nunha testada dun futbolista do Arousa, pois saca prácticamente que sobre a liña. Outro novo gol do equipo arlequinado, por lo tanto son 3 salvadas para min de gol o gol que merecen sen dúbida entrar esta semana neste 11 galego da xornada. Sí, señor, dicía Skulmart, nas primeiras xornadas non se ascende, pero sí se pode perder a oportunidade de pelexar a primeira praza. O Arousa pasou o ano pasado con Luisito. Correcto. E Luisito repetiuno, claro, repetiuno toda a tempada. Unha vez empezou a mellorar o Arousa, dixo unha mágoa que con noso inicio non nos dea para pelexar polo ascenso directo. Entón, claro, podemos dicir moitas pezas novas, adestrador novo, pero que terceira xornada xa. Quero dicir, o tren non agarda tanto, sobre todo porque hai moitísima igualdade na terceira, despois sumar e ter unha xeira de gañar 7, 8, 9, 10 partidos seguidos é moi complicado na terceira. Calquera pode gañar un partido ante o Arousa, cando digamos que empece a funcionar ben. Escoitando un pouco Iván Carril onte, na Radio Galega analizando o partido, claro, a xente pode pensar, foi acoso e derrubo do Arousa. Sí, foi, sobre todo na primeira parte, pero tamén dicía Iván Carril e puña en valor que na segunda parte
o Noia incluso tivo algunha para gañar por máis de 0-2. Quero dicir, Sí, que estivo moi no partido. É certo, na primeira parte sufre, igual que fixera o Viveiro a semana pasada, por exemplo, que sufriu, que tivo que resistir eses momentos de acoso do Arousa, porque o equipo que teñen é normal, pero coido que soubo lelo moi ben. Cambiaron no segundo tempo, empezaron a ter algo máis de balón, quizáis, e tiveron algunha ocasión para incluso marchar da lomba con máis vantaxe. Ou seja que non sei si porque polo de agora os adestradores rivais están gañando a partida ou non a Michel Alonso, pero creo que ten un problema, e non só de gol, sino de que os equipos acaban modificando no descanso o plan de partido inicial, e ten que variar tamén Michel para, digamos, contrarrestar o que fan os rivais para que o Arousa non xere perigo. Entón, destacamos a Pedro Arufe, destacamos a Tobías porque marcou o gol, pero Noia, como digo, ofensivamente estivo moi ben na lomba, tamén sobre todo na segunda parte. Sí, porque lógicamente tes espazos podes transitar e o Noia ten un equipo, eu creo que moi dinámico, moi para facer esas transicións, con Facu Moreira, con Marcos Piñeiro, con futbolistas como que marcou Marcelo Morín, Marcelo Morín, que marcou a semana pasada. Creo que ten esa capacidade de transitar, pero lógicamente o que dis, non? Ti na lomba, sendo un recén ascendido como Noia, non gañas se non fas un partido coral de 11. E o que pasou onte é un pouco chama atención ao Arousa porque xa non é, digamos, que non marques ningún gol e que perdas os 3 primeiros partidos. É que, quitando a Sarriana, que sí que, por lo que din todos, vai estar arriba, é que a Viveiro, que é teórico permanencia, obxectivo, non é que máis do mesmo na casa, pois que non metas un gol. Claro, a cousa aí será que cando cheguen as pedras de toque, en teoría os teus rivais pola parte nobre, como é agora o Racing Vilalbés, imos ver que Arousa vemos. Claro, porque o problema aí é que xa non tes esa capacidade de erro que podes ter se gañas o partido que tes que esa marxe de erro, exactamente. Exactamente. E falando do Noia, pois segunda vitoria consecutiva despois de perder, non? Na xornada inaugural. Sí, no Couto, efectivamente. É verdade, nun partido no que tamén estiveron bastante metidos no partido, no que tamén tiveron opcións. De feito, hai unha oportunidade con 0-0 clarísima que de Iker Carril que desbarata Alex Cobo. Está de 0-0. Sí, efectivamente. Así que, pois, bo inicio para ser un recén ascendido do equipo de Iván Carril. 6 puntos a 2. Agora mesmo a Unión Deportiva Ourense. Neses postos de playoff van 3 xornadas, evidentemente. Isto é longuísimo, pero é un bo inicio do equipo noiés. Seguimos con defensores ou xa non é defensa este home? De lateral dereito, pero xogando por diante na defensa, nese carril dereito, porque hai que decir que ten moito bo, está, e tamén é moi bo, nas dúas significades da palabra, con B, con V, co que sexa, Joey García do Atlántida Matamá nun día histórico. Na primeira vitoria da historia na preferente, na primeira vitoria na historia do Atlántida Matamá na preferente, mellor dito, xa fixeron historia ascendendo ano pasado, fixeron historia esta fin de semana coa primeira vitoria, sí señor, hai 6 anos, terceira regional, terceira futgal sería agora. E onte, no campo do Carballo en Porriño, os de André González gañaron por 0-2. E o heroe, como dicía Antón, lateral carrileiro medio dereito, digamos, pero foi heroe total porque gol e asistencia, ou mellor dito, asistencia e gol. Ímolo ver. Este é o 0-1, que é asistencia a Dani Pérez. Bo balón, bo balón. Pide ben tremendo. Dani Pérez. Centro a segundo pau, que é onde se marcan os goles. Exactamente. Eso ten que... O sea, o remate é bo, pero ten que... De primeiras, digamos. E aquí aproveita un erro da defensa do... Bueno, aproveita o seu compañeiro, ponlle o balón e acaba definindo xa no engadido para marcar ese 0-2, primeira vitoria na historia do Atlántida Matamá na preferente, sí señor. E o dato... Está claro, son 2 bons goles, O 0-1 en un centro moi bo, e a definición tamén é moi boa, porque é difícil pillar ese balón de primeiras. E o 0-2, boa definición no man a man. Pero o dato é claro. Digamos que un futbolista do Atlántida Matamá pode ser aliñable neste 11, tendo en conta que eso cubrimos ata preferente, en 3 partidos na historia do club, que son os que levan na preferente,
E no terceiro partido, é dicir, nun 33% das veces que pode ser aliñable, aquí está, un futbolista do Atlante. Bueno, o dato é rebuscado de carallo, pero bueno, gustoume. Está ben tirado, para darlle máis valor ao que fixo Joey García neste partido. Valor ten todo o mundo, Home, valor ten todo o mundo. claro, home diferencial na vitoria 0-2. É porque somos do Atlante da Matamá. Somos moi do Atlante da Matamá. Tamén, Sobre todo polo nome do campo. Tamén moi do Atios, pero moi do Atlante da Matamá tamén. Non somos de todos, pero do Atlante da Matamá tamén. Sí, porque, bueno, que... A ver, tío, o nome do campo, que estás desexando dicir o nome do campo. É que ia que vou a facer. Primeira vitoria na historia na preferente, pero agora, lóxicamente, o que quere facer o equipo de André González, pois é acadar esa primeira vitoria da historia na preferente no Penedo da Mo. Está chulo, o nome. É bonito. É unha maravilla. O Penedo. E o ambiente que hai aí. Home, claro. O Penedo. O día do ascenso, iso foi espectacular, foi tremendo. Foi tremendo. E claro, Penedo da Mo o de Matamá, efectivamente. Comentábamoslo, non? Co ascenso meteórico ata preferente ao Atlante da Matamá, moitos xogadores tamén viviron ese ascenso meteórico. Hai moitos que estaban en categorías máis baixas e que seguen no equipo, así que é unha historia bonita o do Atlante da Matamá. Joey García, que se estrea esta tempada no 11 galego número 93. Teño a clasificación por aquí. Se non estou trabocado, da preferente sur. Aquí o temos, un empate, unha vitoria, así que 2 xornadas en perder. A primeira perderon, Celtic a 9 puntos, Porriña 9 puntos, os 2 únicos equipos que gañaron os 3 partidos. Gañou o Barco Choco, xa está aí terceiro. Moaña, que gañou tamén, goleou, falaremoslo dentro dun anaco. Sí. Cente da Academy, que perdeu, Cultural Áreas, que perdeu, Berín, que empatou, Atlante da Matamá, que gañou. Ata aí o 8º posto, Atlante da Matamá, e Joey, que forma parte deste 11 galego número 93. Continuamos, centro do campo, aquí non hai cambios de posición, xa estivo a piques de entrar a semana pasada e acaba entrando Brais Vidal, do teu Estradense, Antón Vieites, porque este ano vai a comisión, Antón vai a comisión co Estradense, non sei se quere un coche ou o que pasa, pero ten que ir pola estrada a comer porque é, de verdade, é unha pasada cantos minutos o día fala Antón do Estradense, unha pasada. Sí, e mira que a pasada tempada acabei perdendo o ascenso co meu equipo de baloncesto na Estrada contra a Estrada. E acabei bastante cabrado coa actuación arbitral. Abrazache o onde sitio vivir, claro. Din que o inimigo canto máis cerca mellor. Exactamente. Tenei aí moi ben, se iso que é certo, temos que ir a cear aí. Pero metín ao equipo como equipo revelación e teño toda a bondade do mundo para falar del, porque 9 de 9 nesta ocasión, como aditamos decir sempre, gol partita Emilio, do futbolista santiagués para o cadro do novo municipal, que continúa de 12 no seu centenario. E non nos cansaremos de dicir que gran traballo de Jesús Figueroa, do Departamento de Prensa e de Comunicación do Estradense. Mira esta foto que podería ser unha foto que sae, pois non sei, non quero dicir ningún xornal madrileño, pero que sae nun xornal madrileño despois dun partido de Champions e un gol de Vinicius ou de Lewandowski, pero non, é o gol de Brais Vidal en Barreiro para a vitoria do Estradense 0-1. Un gol que ademais temos, así que grazas a Brais por enviálo, que este gol hai que intuílo un chisco porque a calidade non é a mellor, pero é un córner, e igual que a semana pasada que xa marcou un gol de oportunista, pois aí hai un erro do porteiro, e Brais Vidal coa caña, futbolista santiagués, volveu a casa para esta tempada tan especial no Estradense como é a do centenario. Ademais, dicía o Migui tamén, marchou dali, fixeron un gran equipo co regreso de moitos nomes que foran importantes noutras tempadas no Estradense. Brais Vidal nun momento de forma, ollo, tes por aí o dato, non? De buscar un pouco as cóxegas para seguir falando do Arousa, do seu ex equipo. 2 goles de Brais Vidal, que pasa, Antón? Non é un dato un pouco bueno, pois porque como estamos así neste momento, non é oportunista ni nada, é solo un fun fact, como creo que escribí no guión,
Brais Vidal nestas 2 semanas, nestas 3 primeiras xornadas da terceira, leva o dobre de goles que nos 2 anos no Arousa. O dobre de goles. Pero iso, quero decir, e se leva iso- 2 goles, o dobre de goles, que A marcou. ver, a conta matemática non é para os máis listos da clase. Espabilado, lógicamente. sí, para os Pero iso lápices quere máis decir afilados do estuche, sí. Que eu levaba isto ao persoal, porque isto quere decir que nos, como na casa, en ningún sitio, como Brais Vidal neste 11 en ningún sitio, como nós aquí, nesta canle, neste 11, é que non hai outro sitio igual. Quedou bonito. Falando do partido, quizáis un chisco máis gris o estradense que o que vimos nas 2 primeiras xornadas do equipo de Manuti, pero cando estás coa frechiña cara arriba, pois pasan estas cousas, que ao final un córner, un saque dentro do curruncho, Brais Vidal está oportunista, hai un erro do porteiro e acaba marcando Brais Vidal. Tamén nos dixeron que tivo algunha oportunidade máis para facer incluso algún gol. Pasou ya o porteiro, dixo. non digades que ya pasei o porteiro nas seguintes, así que... Pero bueno, marcou Brais Vidal e foi, como ti dicías, gol partita, así que o estradense podemos volver a ver a clasificación na terceira, en da que xa vimos varias veces, pero aí está, 3 de 3, 5 goles a favor, 1 en contra. Igual que o Silva, e por certo decíame unha persoa que bueno, que coa que falo bastante sobre a terceira galega, que en 2 semanas Estradense e Silva primeiro contra segundo. Bueno, a verdade é que mirando o calendario teñen 2 partidos que poden vencer os 2, Estradense coido que Barbadas na casa e Silva Gran Peña tamén na casa, por lo tanto poden chegar ese partido con 12-12. Unha aperta para Gran Peña e Barbadas, que gañarán os seus partidos despois do que acaba de comentar Antón Vieites, e que se os gañan ademais mandarán unha captura de vídeo deste speech que acaba de dicir Antón Vieites, non Anxo Tato, Antón Vieites. É que de nada por facer o traballo aos adestradores de Barbadas e Gran Peña de cara a charla do domingo. De nada. Poñedes o clip do 11 Galego 93, mirad estes 2 monos que din que non imos gañar ante Estradense e Silva. Se non saides a Roelo Campo, non sei a que estades agardando. Sí, unha cousa, unha reflexión pequena sobre o que dicías antes de que sí que o que dicía tamén Miguel, que traen un proxecto moi bo con moitos futbolistas que volven, pero eu creo que recortando bastante custo, porque o ano pasado fan ese proxecto gran proxecto. Comentou no Manuti o xoves no contraataque que viñeron xogadores que xa estiveran no Estradense, pero que a idea do Estradense, da directiva, era reducir o gasto. Sí. Así pasou Dani Prada, que entrou en algún 11, creo, que xa non está, sí que andaba bastante arriba económicamente, pero coñecedor das categorías e dos salarios dos futbolistas. Canto aprendo contigo, Antón Vieites. Canto aprendo contigo. Paso, pero que quero decir que, sí, mira o rendemento e o bonito que é no centenario con xente que volve, pois mira, comezar así que polo menos desata ilusión no novo municipal nestas 3 primeiras jornadas de liga. E va a seguir falando, porque ao lado de Brais Vidal estiveche ali presente, xa era o teu olliño dereito un pouco a tempada pasada, Samu Mayo, do Pontevedra. Entrar e tocar un partido, non hai outra cousa. Entra o tipo, non sei que minuto era, entra a primeira xogada que ten co Pontevedra 0 Fabril 1 nese momento. A primeira que ten colla a pelota frontal da área, perna esquerda, perna menos boa e para dentro, aí, mira, aí está o gol. No 67, e que entrou no 65, creo. Mira, abre a esquerda, aí aparece Chiqui e aproveita o rexeite que vai aparecer aí para control e pumba. Creo que confundiche a Chiqui con Dallison, pero polo resto, boa análise da xogada. Teño a imaxen pequeno, o que a loita está nesa banda é Chiqui. Este Chiqui. Vale, perdón. No segundo gol, e acaba marcando Alex González no 97 de partido para... Con 10, para reventar Pasarón e o Pontevedra que precisaba esta victoria como comer. Este gol de Samu Mayo, non sei. Sí, porque viña evidentemente de deixarse 2 puntos no Vero Boquete, tendo en conta como foi o partido que podía ser 0-5, acabou sendo 2-2, deixouse 2 puntos, e logo a derrota en Soria diante do Numancia, pero sigo confiando moito no Pontevedra de que vai estar arriba. Para min é o favorito principal xunto con Numancia, entre eses dous van a disputar o ascenso directo. O que sí que é certo é que, bueno, que non entendo como non foi titular Samu Mayo.
E o ano pasado pasou algo similar. De feito, foi un das cousas que máis lle achacaron a Iago, non? Que Samu Mallo perdera o seu posto despois da lesión que tivo cando estaba a ser diferencial no Pontevedra. Lembro o partido no que entrou no 11 do ano pasado, o encontro no Ruta de la Plata, nesa goleada do Pontevedra ante o Zamora, que fixo un partido, bueno, espectacular. Non sei, terá que ir entrando máis como titular, non? Porque ademais dalle. No, explicaba yo Iglesias na rolda de No, prensa que José querían meter Caboeiro. pernas en vez de tanto control como Samu Mallo, pernas con Jesús Cambil, pero é que para min este tipo é diferencial esta categoría. Entón, eu sempre que parece que semella que sempre van as cousas non están cos resultados. Non vou dicir que o que máis fácil é sentar a Samu Mallo, pero sí que opta por esa decisión de sentar a Samu Mallo. Pasaba a tempada pasada con Borja Domínguez que xogaba Borja non Samu Mallo. Este ano pasou nesta primeira de cambio. Pasou igual. Non entendo un pouco o motivo, pero bueno, o que está claro é que vemos que o Pontevedra ten capacidade de reacción, que funciona. Eu creo que agora ten un... Recuperou eses 2 puntos que perdeu no Vero Boquete, básicamente. Sí. E creo que ten un calendario que agora sí que bueno, que deixa atrás Vero Boquete, que deixa atrás o Numancia, que deixa atrás Fabril, que é un equipo moi bo. Agora pode sumar de 3 en 3 unhas cantas xornadas, e aí veremos realmente se o Pontevedra está para estar arriba ou non. Depende de se gaña fora da casa. A ver, que entrou a boa xente delante da Matamá. Sí. Parabéns primeiro por esa vitoria histórica, primeira vitoria na historia do Lantia Matamá na preferente. Dicían por aquí Alex Defran, que por certo, logo imos falar del nos destacados, porque moita xente díxonos que tamén tiña que entrar, pero eles non falan de Defran, senón que falan partidazo de Alex Mochitas do Matamá, partidazo de Mocha, sí señor, xa sairán outros 11 seguro, que non Jowi, que non engaña a ninguén, que non vole a meter un gol en todo o ano. Bueno, gol e asistencia, eu creo que de Jowi está xustificado. Hugo Alén, o de Mochas contra o Atios, que sentido tivo, que xogador. Comparto contigo a tua opinión, Dani, di de Fran. Xogador dos que xa non quedan, dará moitas alegrías no Penedo. Yaya e Moch, a sentiña do Matamá volvendo tolo a Twitch. Sí, señor, pues estaremos atentos a ese tal Mochas. Sí, pode entrar algún a contar a historia se queren, Ten que ser Yai Moch, supoño, non? Digo eu. Ten que ser el. Non sei. Digo eu. Pero bueno, estaremos atentos. Aquí faltan os contextos, rapaces, faltan os contextos. Estaremos atentos ao bo de... Pode entrar Valtierra aquí, claro, decirlo. Estaremos atentos ao bo de Alex. Pero sí, a xente... Bueno, de Joey falaronos moitísimo, ex-youtuber o Mochas. Mochas que volve os directos de YouTube. Ala, facendo promoción aí. Preguntádelle por iso, xente de culto, sí señor. Con Spursito. entrou a boa xente delante da Matamá. Digo que a xente xa sabe que pode participar os domingos, deixando en Instagram e en Twitter as súas achegas para que entren neste 11, e falaronos moitísimo de Defran e de Joey, pero non leí nada de Mochas. O mellor a xente, non sei, non estivo tan atento ao partido de Mochas e máis o de Joey. Ao final as estatísticas tiran moito nestes 11. Eu a verdade que agradecía un xogador delante da Matamá máis de medio centro para diante, porque é o que digo, temos prácticamente 6 defensores neste 11, porque na banda esquerda temos outro defensor, lateral esquerdo, carrilero esquerdo, que non é outro... perdón, Antón, faltame unha cousa antes de ir con este xogador. A clasificación. Sí. Porque creo que queres falar do... Dixáchelo moi ben, que sí. Non é outro... Que, no, clasificación aí está, non? Sí. Pontevedra 7 puntos. Sí. Coruxo 6, que volveu a vencer nun... Sí, remontando en o último minuto. Bergantiños, que lle empatou o Numancia e mereceu incluso máis. E sí, logo Compos, que ten un punto de Cabeiro e creo que queres falar del. No, non quero falar del, simplemente que bueno, que semana importante para o Compos, porque ten Copa Federación mércores en Cantabria e o domingo xoga diante dun ex como é Manel Méndez en Luanco, e que, bueno, veremos que pasa esta semana, porque se as cousas siguen así, pinta moi mal o proxecto por Santiago. Pode ser que acabemos de descubrir quen é Jatalim ou non? Non será José Valtierra Jatalim, non? Estaría ben. Yaya y Moch, sabes mucho, Jatalim, o Mochas que vuelva ao FIFA e a tirar o mando pola fiestra.
Estuvo tanto de todo. Bueno. Ollo, bueno, que? Algo do Compos, entón, queres dicir? Estive ali tamén no partido, non? Quero xogar a FIFA con mochas. Sí, a min gustaríame xogar a FIFA con mochas, Ademais hai un novo, tal. Estaría ben. Un día hai que xogar hai que volver ao FIFA para os directos. Que grande o profe Balti, sí señor, enorme. Bueno, o profe Balti é un grande. O sábado estaremos con el, non? Eu creo que estará comentando o partido con nós, na Radio Galega. Pode ser. Bueno, seguinte. Supoño. Do Compos nada, entón, non? No, porque non hai nada. Entón, como non hai nada, non hai nada que dir. Vale. No, digo porque antes do 11 querías comentar o do pero Compos e querías falar do Compos, pero agora, non sei, Pues, recuaches un poquinho, recolliche un pouco de cable e non queres falar do Compos. Non, porque aparte lembro unha conversa na que dicías que a culpa non, pero que como que eu tiña claro que cos rapaces ia ir ben o Compos e ti dicías que non, entón cobrabas a factura. Bueno, pois cobra a factura, aquí estás. A principio de temporada dicíasme que o Compos Van 4 xornadas. Eu vexo un dramatismo que non... Pero se estamos matando o Arousa. No. Por levarse de 9. Eu estou dicindo que o Arousa para competir polo primeiro posto, se segue así, vaille custar, pero eu estou convencido de que Arousa vai quedar segundo, terceiro ou cuarto, pero convencido, ao 100%. O primeiro. Pero ti dicíasme que o Compos podía competir co primeiro posto. E pois creo que pode competir aínda. Bueno, pois eso, entón é o mesmo caso, 0 de 9 que un de 12. 9 puntos está do Numancia. Non o vexo tan lonxe. Van 4 xornadas. Non compares o Arousa co Compos, nada que ver. Manu Rivas titular. Se queredes para a próxima fago un resumo de todos os tacklings e cambios de orientación de Alex Defran, cliente VIP do Desexo e voz central os domingos. É tremendo, chat, está... Bueno, a ver, polo primeiro posto igual non, pero para entrar en playoff ainda lle dá o Compos. Pero se queres podemos falar das contas do barco do ano pasado para entrar en... A ver, non foi o mesmo. Que sí, que está comezando e tal. Non sei, non... Seguinte, que ten que reaccionar, ten que reaccionar xa. Non hai máis que falar porque a xente por Santiago anda nerviosa. Seguimos. O Arousa estaba obrigado ao primeiro posto e o Compos non. Claro, estou de acordo. Simplemente digo que Antón estáme cobrando a factura porque eu dixen que o Compos podía estar arriba con rapaces. Santi de Prado ilusionábame, Manu Rivas ilusionábame. É certo que falta un dianteiro centro, Antón sabela máis, pero falta un tipo que acabe matendo os goles e as ocasións que xera o Compos. Tamén che digo, se Hugo Matos, volvemos a semana pasada, mete as que tivo contra o Fabril, o mellor estamos falando de outra cousa. A dinámica tamén é difícil. Claro. O Compos tamén... Se non aparece Pedro Arufe para salvar 3 goles, o Arousa gaña 2. Bueno, e se me cae unha maceta camiñando pola rúa, claro, por iso digo, pero no. E como dixo, vamos a ver. o grandísimo Rubén Alves, si mi abuela tuviera huevos, sería mi abuela. Efectivamente. Bueno, ou non, aí xa non me meto. Este Antón xa anda quentando a cousa do ano pasado. Sí, eu creo que sí. A mínima aproveita para ir aí co coitelo, pero bueno, vémolo de formas diferentes. Eu creo que o que non vimos de formas diferentes foi esa banda esquerda. Sí, o partidazo no Iago Aspas Juncal de Pablo García do Moaña. Na segunda vitoria consecutiva do Moaña, que están fortes. Que hoxe coincidín na miña antepenúltima sesión de rehabilitación cun exfutbolista exxogador. Sí, señor. Exxogador do Moaña. Sí, señor. Aparte, o ano pasado fixo un temporadón, Fixo un temporadón no Moaña. Dixo? Están fortes, Ollo, Por lo tanto, eu transmito a mensaxe. Ollo. Están fortes, Pois aí está o Moaña que lle gañou por 3 goles a 0 o Pontevedra B. Un Pontevedra B que, lembremos, viña de gañarlle o Choco a semana pasada. Na vitoria, protagonismo total na vitoria dos de Edu Charlín para o futbolista vigués. Imos ver unha das dúas asistencias que regalou no partido, dominador desa banda esquerda. Aquí a temos, que bonito é o campo de Iago Aspas Juncal, coa autopista aí, coa carreteira, coa estrada de fondo, con esa ponte tremendo. Bueno, aí está a asistencia e mención honorífica para Denis Álvarez, analista do Moaña, encargado de gravar os partidos, e grazas a él e a David Piñeiro por enviarnos os goles. Este a primeira asistencia, como dicía, boa xogada e gol de David Fraga. O que pasa é que non podemos ver a asistencia do segundo gol porque o bo de Denis Álvarez, o analista, pois tivo que cambiar a batería da cámara xusto cando
cando o amigo Pablo García nunha falta lateral Pibis asistiu tamén a Breixo no segundo tanto, así que non temos nin nós nin ninguén porque había que cambiarlle a batería a cámara esa segunda asistencia, pero bueno, dúas asistencias de Pablo García, un Moaña que este ano semella que vai moi en serio despois de sufrir algo a tempada pasada, incluso con cambio de adestrador e tal. Así que, bueno, dúas asistencias e moitos ficaboleiros pedindo por redes que entrara Pablo García, eu creo que merecido, Antón. Sí, totalmente de acordo, teñámoslo claro. Xa non pola cantidad de xente que nos escribiu por redes que tiña que entrar, e que fixo un tremendo partidazo, e que tamén hai que alouvar o gran momento de forma no que está o Club Deportivo Moaña. Respondendo á pregunta de Jatalim, non é Pablo García, ese lateral zurdo, ex Alondras Bouzas e Coruxo. Non, é o ex Alerta Navia e Pontellas. Pontellas e Porriño Industrial, efectivamente. Así que eses son os equipos. De feito, no Alerta Navia, dende xuvenís ata 2018-2019, despois Porriño Industrial, 2 anos no Pontellas, e esta é a súa segunda tempada no Moaña, futbolista vigués, na do 94. No Moaña, cuarto clasificado, 6 puntos, a primeira derrota na xornada inaugural, logo 2 vitorias consecutivas, e aí está, ao lado do Barco e do Cente da Academy, que tamén levaba 2 vitorias consecutivas ata que perdeu esta fin de semana. Céltica, 9 puntos, arriba tamén o Porriño, estivo a piques de entrar un xogador do Porriño, pero finalmente non. Están dicindo polo chat o partido do Beluso. Vimos sí, cinco expulsados. Vimos a acta. Non sei se máis de 20 cartóns, 5 expulsións no Beluso. Bueno, creo que foi un partido para esquecer en xeral, por todo o que pasou ao redor. E sí que nos comentaron que hubo bastante risco de que acabase incluso peor a cousa. Así que, pois, agardemos que se as sancións foron inxustas que rectifiquen, porque non pode ser, non? 5 cartóns vermellos, algo tivo que pasar moi... 16 amarillas, que 16... Ollo, Se as sancións foron por algo xusto e máis grave aínda, pois que se apliquen sancións. Iso por suposto, pero non sei. Home, bueno... A dupla de canteira de Fico Cabola, que creo que xa a xente que sabe por aquí sabe de a que nos referimos. Carlos Julio González e Ángel Martínez. Tiñan algo de... Acusaron un pouco o colexiado. Dixen por grupo: sabedes quen é o colexiado, un interpelando a outro. Sabes quen asubiu este partido? Pero... Así que algo debe Acabas de desvelar todo. Algo debe con ese colexiado entre les dous que non sabemos. Pois nada, que queden a tomar unha caña. Aquí temos que ser todos amigos. Os colexiados bastante teñen co que teñen. Aquí fica coa bola e os árbitros imos da man. Que todos imos a Exalta Centro Deportivo. Efectivamente, e comemos el huevo de la abuela. Iso, por suposto, de contado. Pero hoxe vou a cear huevo da abuela. Non é pola promoción, pero é que teño ganas de comer, non é normal. Pois iso, que Pablo García, que fixo un partidazo co Moaña, en ese Atlético Arnoia Beluso, pois todos cometemos erros, pero pois cada un ten que ser consecuente dos seus actos. Se houbo erros por un lado ou polos outros, pois haberá que ver que pasou e tentar traballar para melloralo. Pero, polo menos, por esta parte que está aquí no regueiriño Lourizán, de Fica coa bola, nunca me ides escoitar criticar exacerbadamente os árbitros. O que fagan dende Santiago, nesa parte de Fica coa bola, é outra cousa. Xa tivemos este debate máis veces sobre a labor arbitral. Para min, o fútbol niso ten aínda moito, pero moito que traballar, porque noutros deportes hai moitísimo máis respecto pola persoa e polas persoas que imparten xustiza neste deporte. Creo por que exemplo? No baloncesto, no balonmán. No baloncesto non estou moito de acordo. Pois eu sí, moitísimo máis. De afeccionados e de xogadores, pero moitísimo máis. Moitísimo máis. Bueno, pois un día facemos un vídeo especial e debatímolo. A xente pode deixar nos comentarios cando subamos este vídeo, este directo a YouTube, ou pode opinar por aquí polo chat, pero para min o fútbol niso ten moito que traballar. E que pasa? Que en Europa
aínda non chegou demasiado, aínda que xa temos episodios deleznables, pero logo pasan cousas noutros países que están máis lonxe, que hai que cruzar un charco, como din, e pasan Como que cousas Europa, non? Sí, e botamos as mans á Tur- cabeza. En Turquía, Por iso baixan digo. en Turquía baixan os presidentes a punta de pistola ao campo. Pois iso. Pero ese é outro debate moito máis aló do racional. Non, eu creo que algo estrutural é que se ti vas a calquer campo, incluso en categorías base, e ves o pouco respecto e os insultos Sí, que se lle lanzan aos colexiados e a tensión exacerbada coa que vive a xente e a frustración co que vive a xente e as actuacións arbitrais, que como hai moita xente que de aquí non está demasiado ben, chegará un momento que pase algo do que nos arrepintamos. Entón, sinceramente, a min é un tema que non digo que me preocupe como que poida pasar mañá, pero creo que o fútbol e a xente que traballamos para o mundo do fútbol deberíamos poñer o foco aí, porque o debate no bar de se foi penalti ou non está moi ben e dalle salsa, e é o que temos que facer, incluso os propios colexiados. Prosigamos. pero, Continuemos, por favor, que vaya chapa estades dando cos colexiados. Encantoume. Sí. Que grande Skulbart. non quero dicir, pero pode ser, pero simplemente eu creo que no baloncesto tamén pasa. Evidentemente non sei en que medida comparado un co outro, pero pode ser que no fútbol hai máis partidos de fútbol que de baloncesto, hai máis xente ao fútbol que ao baloncesto, claro, non é o mesmo 80.000 personas nun campo de fútbol que un pabellón de baloncesto ca capacidade que ten 10.000. E tampouco é o mesmo fútbol a nivel de como se vive noutros países, porque o fútbol noutros países vivese moito que o baloncesto. A tradición baloncestística non é o mesmo. A mellor liga do mundo de baloncesto que a NBA, aí vas polo show, non vas a protestar a ninguén porque vas polo show. A maior competición de clubes ou de seleccións mundial, Champions, evidentemente sí que protestas moito porque hai moito en xogo, pero son diferentes varas de medir do show, penso eu. No baloncesto na galega é unha pasada como se pon a caldo os árbitros. No, sí, un día Alfonso Pardo, Roberto Carlos Carballo e un por cada bando. Bueno, dito este speech, continuamos no 11 galego da xornada. Rematou o debate, rematou. Bueno, 10 segundos. Veña, va. Tamén é verdade que no baloncesto hai unha xogada cada 10 segundos. Por lo tanto, hai moitos máis contactos que no fútbol, que non hai cada 10 segundos, digamos, unha posible polémica. Punto. Pero que non falo diso. Que eu falo de como se lle fala aos colexiados. Falo da imaxe que teñen os colexiados no mundo do fútbol, punto. Non falo de protestar, hai que protestar. Se ti pensas que a decisión é injusta e queres protestar, mentre o fagas con respecto, o problema é ese, que non hai respecto. E menos na... Pero quero dicir, na primeira división, se xa non hai respecto na primeira división, cando se achegan a eles, agora aínda menos mal que hai cámaras por todos os lados. Pero ti imagínate, canto máis baixes de categorías, e menos escoite alguén que poida tomar medidas o que se lle di aos colexiados. É que ese, bueno, en fin. Pero que estou completamente seguro que ti máis eu vivimos algún episodio deleznable de árbitros en algún partido noso, xogando categorías base moi pero haberá de todo, pequenas. Pero haberá de todo, haberá xente que arbitre que xa é un grandísimo... Sí, pero que quero decir, eso non ten nada que ver. É un problema na sociedade estructural, da igual o deporte que sexa. Xa, pero non pode xustificar que porque ti viviras un episodio no que un árbitro excediese o seu poder ou... Non estou levando o debate a iso, estou levando o debate a en que deporte pasa máis. Creo que pasan todos. Entón o problema non é só no fútbol. Prosigamos. Pode ser. Prosigamos. Na dianteiro vámoslo decir ben. No dianteiro centro, aínda que xogou tamén de extremo dereito, igual que Miguel Fernández, pero neste 11 tan defensivo de fica coa bola no 11 galego 93, pois había que poñelo arriba, porque ademais está tamén coa frechiña cara arriba. Raúl Melo, do Silva, Antón. Tamén é aposta túa persoal, o sea, ti eres o gran valedor neste 11 de Raúl Melo, porque convencíchesme con toda despois de ver o resumo do enxogo na vitoria do Silva. No Candocia, ademais. No Salcedo, quen queres que che vai a pitar Mateu Laoz en niveles baixos, haberá árbitros ou novos ou que estén verdes. Imos deixar o debate dos árbitros. Evidentemente, eu non estou dicindo que ten que vir Mateu Laoz a pitarme ao Salcedo, para nada.
As categorías están por algo tamén nos colexiados, e todos van medrando e crecendo, pero non ían por aí os meus tiros para nada. Pero para nada. Pero bueno. Raúl Melo, Antón. Sí, porque outro equipo que está nunha serie de triunfos tremenda, nova vitoria, 9 de 9, para os de Iván Sánchez, nesta ocasión, como dixeches, nas Somozas, 0 goles a 1, con tanto de sí, un tanto de sí, porque demos sorte. Porque marcou gol partita Rodri Alonso, e como nos alegramos, porque a verdade é que a semana pasada creo que todos, ademais dun gran xogador, descubrimos a unha mellor persoa. Pero eu quedo co partido de Raúl Melo. De feito, quixemos sacar capturas para facer un collage, como fixemos con Arufe, Donoia, das accións destacadas de Raúl Melo no partido, e que dixemos que non vamos a poder Son demasiadas para un collage. Non cabían todas. Ian quedar tan pequenas que non se ian ver, porque Raúl Melo tivo protagonismo en absolutamente todas non, pero nun 80% das accións ofensivas do Silva no Candocia, Raúl Melo estaba polo medio, incluso na asistencia do gol de Rodri Alonso, así que pois partidón. Sí. As dúas máis claras na primeira metade de cousa súa. Unha chega ata a liña de fondo e saca un centro que Antonio cabecea alto, pero alto non alto de que embarcou nos Somozas e que había palos de fútbol americano, non. Alto de que estivo a piques de ir para dentro e a continuación recibe en 3 cuartos de campo, conducción e ante dous rivais saca un zurdazo que non toca o pau dereito da portería de Paco de milagre. En a segunda metade decide o partido, porque hai que dicir tamén que hai moi bo centro de parte esquerda, pero ve que está nunha mala posición para rematar, toca de cara e deixa só a Rodri Alonso prácticamente que no punto de penalti, cunha posición franca de disparo que evidentemente, tendo en conta o nivel que está agora mesmo Rodri Alonso, manda para dentro a guardar máis 3 e de regreso a Grela 9 de 9, 5 goles a favor, 1 en contra, e Raúl Melo neste 11 que está nun gran momento de forma. E no vestiario cantamos xuntos, porque non a puxen en alto, digo polo do copyright e iso, pero xa sabes que cando gaña o Silva, pois hai un pouco de he llorado como un niño. Tremendo. Diego Rodríguez Lamas, non, que vai petar coa testa, non, vai abrir correcto. Un poquete, o vigués no. Falando con Rodri Alonso a semana pasada, ten toda a razón do mundo. E que estas imaxes a min que me encantan, de verdade, encántame. Juan Magán, efectivamente, he llorado Juan Magán, a canción que pongo Silva sempre que gaña no vestiario. Encántame eses vídeos porque demostran gañar na terceira é moi difícil, como decía Rodri Alonso, e demostran que hai esa ledicia, incluso digamos que reflexa compromiso, non? Porque que a xente alegrese tanto por unha vitoria, pois indica que o vestiario do Silva está comprometido, quere gañar, quere estar arriba, e a min, sinceramente, he llorado Juan Magán e o club Silva, que está moi arriba na terceira. Volvemos ver a clasificación, pero aí está. 5 goles a favor, 1 en contra. Por que está o Estradense por diante do Silva? Cartóns ou a orden alfabética da Futgal? E non sei ata que punto poden ser cartóns ou orden alfabética, non sei se para nesta terceira xornada teñen en conta cartóns ou orden alfabética, a verdade que non teño ni idea. Supoño, por min debería ser orden alfabética, non? Supoño que sí, supoño que sí. Entendo que non creo que vayan ata esos parámetros xa na terceira xornada. Pois sí, señor, o Silva, con Raúl Melo como principal protagonista no partido no Candocia, pecha este 11 galego número 93 que quedou así: Pablo Losada, David Pájaro, Mángel Prendes, Maxi Lebrán, Pedro Arufe, Jogui García, Brais Vidal, Samu Mayo, Pablo García, ojo, Miki Fernández e Raúl Melo. Cobazo da xornada en Pablo Losada e co xogador exalta Miki Fernández. E antes de que votedes polo mellor adestrador ou adestradora desta xornada, temos vídeos, nos destacados temos vídeos, Antón. O primeiro é o control da fin de semana. Para min o mellor gol da xornada. Para min este, mira que falamos con el, pero para min este mellor gol que o de Migui. Bastante por dificultade, digamos, porque a xogada do Ourense é moi bonita, Migui pode poñela aí, pero é que isto pareceme dunha capacidade técnica. Dicía o Alberto López despois do partido que é un definidor, que é un tipo que cando a pilla aí na área que manda a guardar, como decías ti, pero que ten moita dificultade de facer o que fixo Fito Periale, co Racing Vilalbés, en Ponte dos Brozos. Mira, coa perna zurda, tremendo como a baixa e voleón para dentro. É un auténtico golazo. É un auténtico golazo. É o gol da fin de semana.
Para min sí, Para min non hai dúbida ningunha. E ademais ten, que, 3-4 tipos diante. Logo Sí, e tamén un por detrás que pode pegarlle unha coz se quere cando vai armar a volea, que para min é un xesto técnico espectacular de Fito Periale, xogador ano pasado do Castro, tremenda tempada que fixo co Castro na preferente, oportunidade ben merecida a de dar o salto a terceira co Racing Vilalbés, un Racing Vilalbés que empezou espectacular con Alberto López. E un golazo de Fito Periale tremendo. Dicía Juan Ribeiro que a diferencia do partido foi que os despexes do Racing Vilalbés acababan en campo contrario e os despexes do Atlético Arteixo remataban na área. Claro, pero que por moito que os despexes do Atlético Arteixo rematen na área, se chega Fito, controla e mete así o gol, claro, da igual onde despexes, non? Sí, eu creo que é un toque de atención, pero como se sabe con Juan Ribeiro. Sí. Non sabemos como fala cos medios, evidentemente cando as cousas non moven ben, é que fixo así a tempada pasada cando non arrancaba e ao final, pois ata o final estivo letando polo playoff. Teño totalmente a sensación de que vai ser igual. Dito isto, sabemos que lle perxudica xogar no anexo. Sí, e que perdeu o mesmo aí moi importantes. Pero bueno, Fito Periale era o primeiro destacado que estivo a piques de entrar neste 11. Tamén estiveron a piques de entrar os Ivanes do Porriño Industrial para vencer na lomba 1-2 a Cultural Areas, que chegaba invicto con 2 vitorias. Grazas a Antía López dende aquí por enviarnos os vídeos. Imos velos agora. Vitoria dos de Rubén González. Vímolo antes na Preferente Sur 9-9, así que ollo co inicio do Porriño Industrial. E imos ver os vídeos, accións de Iván Comesaña na porta. Boa parada esta tamén, despois imos ver o gol de Iván Caride. Mira, outra aquí de falta. Outra parada de Iván Comesaña. Os Ivanes do Porriño. Seguridade no córner. E tamén sacando aí, iniciando a xogada, sendo o primeiro home nas transicións. Outra de córner. Coa testa. Tamén seguridade. E esta cos pés. Ollo, En recital. E acaba. Estivo a piques de entrar. Pasa que, claro, Pablo Losada marcou gol. Entonces, este é o gol de Iván Caride. O gol de Iván Caride, que foi un dos 2 goleadores por baixo aí. Bo gol tamén de Iván Caride. Así que Iván Comesaña e Iván Caride por Río Industrial estiveron a piques de entrar neste 11 galego número 93. Ademais, doulle ou daslle. Ai. Juan Serrano na segunda vitoria consecutiva do Coruxo, de novo remontando. Xavi Castiñeiras e Marcos Pi do Noia, Fran Monroido Valladares, Iago Astrai do Miño, xa comentamos. Jorge Viturro e Nando Queiruga na primeira vitoria do Cidade Ribeira esta tempada, sí señor. 0-3 no Pepe Barrera. Pablo Rodríguez, que marcou no triunfo do Paiosaco. Ronald Lezcano, tamén estivo a piques de entrar, xúrobolo por Deus. Con 2 goles na goleada do Portonovo, pero, bueno, comentamos... Porque falamos no primeiro 11... que vista a situación do Rapio de Bouzas, imos ter... como explícalo? Non imos meter a calquera xogador que marque 2 goles contra o Rapio de Bouzas. Non porque non pensemos que o Rapio de Bouzas pode remontar esta situación, senón porque con todo o que está pasando e co que pasou co de competir cos xogadores do filial, pois evidentemente o Rapio está nunha situación moi complicada. Entón non é o mesmo marcar 2 goles contra un equipo que veña en mellor dinámica e que estea para competir por máis cousas que contra o Rapio de Bouzas, que vaille custar moito esta tempada. Eso hai que ver o rexistro goleador en contra. Témolo por aquí. Básicamente non é o mesmo xogar, marcar 2 goles contra calquera equipo que compita contra un equipo que non compita. Punto. 3 derrotas, 17 goles en contra. 17 goles en contra en 3 xornadas. Entón, evidentemente, Ronald Lezcano puido ter entrado, pero digamos que na meritocracia que ás veces manda en fica coa bola, non sempre, non sempre, é injusta, por suposto. Injusto xa é facer un 11 galego porque o fútbol é un deporte colectivo e aquí destacamos actuacións individuais, pero bueno. Dicíamos, Ronald Lezcano, Alex Defran, que andaba por aquí, do Lantia Matamá, e na primeira Galicia tamén Charlie do Eume. E agora sí, adestrador da xornada, vou poñer xa a votación. Igual desaparece agora Antón Vieites un chisquiño, xa tedes por aí a votación, xa podedes votar no chat polo adestrador da xornada. E os candidatos son Rubén González do Porriño, acabamos de comentalo, 9-9. David de Dios, segunda vitoria consecutiva do Coruxo, remontando ademais nos minutos finais. Bardanca do Dubra, 9-9, 1-0, 0-1 e 1-0, sen ningún tipo de dúbida.
Iván Sánchez do Silva, tamén o comentamos, con Raúl Melo, 9 de 9, ou Becho do Sigüeiro, dixo Pablo Losada que vai estar arriba o Sigüeiro, outro gran inicio de tempada, xa estiveron o ano pasado arriba, ten pinta de que van volver a estar arriba, e ademais gañaron o Arzúa, que era outro 0 goles a en un. contra nas 3 xornadas o Sigüeiro. Un Arzúa que, lembremos, está, non comprobei a acta, a verdade, pero fixándome, pero como puidemos falar con ele, díxonos que aínda non estaba recuperado da súa lesión Iker Hurtado, que evidentemente mandamos moito ánimo, que vai estar para dentro de pouquiño, iso sí. Evidentemente un futbolista diferencial nesta categoría e non pode contar con el de momento. Gañou Iván Sánchez, adestrador neste 11 galego número 93. Pablo Losada, Maxi Lebrand, Mángel Prendes. Pablo Losada, o bazo da xornada, con el huevo del abuelo, os mellores ovos do mundo no Carrefour no día. David Pájaro, Pedro Arufe, Yogo García, Brais Vidal, Samu Mayo, Pablo García, Raúl Melo e Migui Fernández, xogador exalto da xornada. O mellor gimnasio do mundo, na avenida Lugo 6 baixo. Antón, vémonos No vindeiro vídeo ou directo. de Fica coa bola.